negativo, podía ser positivo, pero neste caso é negativo, o sea, baixa uns céntimos, pero baixa a auga, porque está xuxeto ao IPC hasta que fagamos o novo pliego. Que como saben vostedes, pois xa lle dixen que estamos traballando nel desde que se incorporou Fátima e témolo bastante avanzado. Xa lles advirto que témolo bastante avanzado, afortunadamente, que non é, pero non é fácil, xa lles digo que non é fácil. Por parte do PSOE, quen toma a palabra? Cristóbal, ten a palabra. Ben, bons días a todos e a todas. Este grupo xa lle dixo na comisión informativa que aprobar tal como están tanto este punto como o seguinte, que ahora estamos debatindo conxuntamente, implica de facto que xa non teña ningún sentido debatir unha moción na que vais a falar de modificación de ordenanzas fiscais, porque evidentemente se a modificación xa vai tal como está, non vamos despois a fazer outra modificación paralela, porque nin ten sentido nin... Por lo tanto, pediríamos, e neste momento, de novo, perdemos xa toda esta semana, neste momento pediríamos que deixaran estas modificacións sobre a mesa, que nos poñamos a traballar, a negociar e a chegar a acordos sobre as medidas fiscais de apoio ao comercio, a hostelería e outros sectores afectados, medidas que teñen que pasar, aparte de por outras cousas, por modificacións de algunhas tasas e impostos, mediante bonificacións, mediante supresións tamén nalgúns casos. Nesas modificacións, lóxicamente, xa se incluirán todo o que tedes aí feito, porque eso xa está feito, en principio non ten maior problema, estaríamos de acordo. E logo aprobaríanse as modificacións xa todas nun pleno extraordinario urxente convocado a efecto en canto antes se pudera. Eu creo que non podemos perder esta oportunidade e non podemos tampouco esperar a que teñamos sectores destes manifestándose como se anuncia hoxe nalgún concello veciño. Se ustedes aproban ou aprobamos estas modificacións tal como están, evidentemente estamos pechando totalmente as portas a calquera outra modificación posterior. No primeiro caso temos a ordenanza fiscal, por exemplo, reguladora da taxa por ocupación de terreos de uso público, mesas, cadeiras, as conocidas como terrazas. Eu creo que esa taxa debería suprimirse, como están facendo moitos concellos para o ano 2021, ou a taxa tamén por ocupación de toda a clase do voo das vías públicas, con toldos, por exemplo, ou con letreiros, que tamén é algo que debería suprimirse para o ano 2021, coa que está caendo. Estas supresións temporais serían unha axuda para todos, e ademais que non dependería de cumprir determinados requisitos ou non, que despois a veces, como pasou cas axudas que aprobamos antes, saltan sorpresas. Non sei se ides aceptar ou non deixalo sobre a mesa. Respecto desta primeira modificación, hai algo que non vexo non sei, na redacción, na primeira taxa que se modifica, que o das licencias, o autopago de licencias. Ben, non me queda nada claro, porque no momento falades que previamente a concesión de licencia preceptiva ou previamente a comunicación previa ou declaración responsable, indique hai que facer o pago sempre previamente a eso, non? En cambio, despois dice que o pago realizarase dentro do prazo máximo dun mes, contado a partir do momento en que lle fora notificada a concesión de dita licencia. É unha contradición. Despois tamén di que o pago se debe facer con anterioridade ao inicio da construción, instalación ou obra, e despois, máis adiante, dice que os suxeitos pasivos están obrigados a presentar e abonar a autoliquidación de imposto no prazo dun mes dende o inicio da construción. O sea, primeiro dice que antes e despois dice que despois. Eu creo que eso que non aparece en ninguna outra, máis que na primeira, debíades corrixir esa redacción. Respecto do tema da auga, o pago do recibo da auga é unha das tasas de mellor contía, especialmente no sector da hostelería, que, por outra parte, é un dos máis afectados, seguramente, por o tema da COVID. Creo que se debería traballar nunha suspensión temporal tamén para o ano 2021 do recibo da auga para todo o sector do comercio, todos aqueles sectores, hostelería e todos aqueles que se considere oportuno. En concreto, sobre o tema da auga,
xa históricamente sempre poñía aquí de manifesto que a taxa debía ser progresiva en función do consumo real e non o que está pasando. Non é xusto que pago mesmo un que gasta 0 metros cúbicos ao mes que un que gasta 10. E, ademais, non é sustentable porque estamos fomentando o consumo en vez de potenciar e fomentar o aforro de auga. E despois veñen as consecuencias, como estamos vendo agora, con estas historias das novas captacións. Nada máis, de momento. Moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa, ten a palabra. Bo día a todos. A intervención da concelleira de Facenda pareceume moi valente, porque decir que non ten repercusión económica para a veciñanza estas modificacións de ordenanzas, pois é cando menos sorprendente, porque sí que ten repercusión. Se nun momento na que a veciñanza o está pasando fatal e vos seguides mantendo os impostos, eso supón un esforzo para as familias, co cual sí que ten repercusión económica. E alégrome que sea capaz tamén de dicilo xa nunha modificación que só era para un pouco introducir os modelos de autoliquidación, que supón un esforzo para este goberno, co cal xa está afirmando que a súa idea era subir os impostos. Aí xa se ve o perfil do grupo de goberno, que quer afogar a veciñanza con impostos, a diferencia do goberno anterior que os baixou ao mínimo legal. Entonces, eu aquí no que son os debates das ordenanzas vaise facer na moción que presentou conxuntamente Compromiso e o PSOE, co cual non ten sentido analizalas agora para aforrar tempo. Si pedirlle que este atenta no modelo de autoliquidación, porque aínda que toda a administración quere xirar en torno á administración electrónica, no noso Concello temos moita xente que non atende estes medios por moitos motivos, non os ten ou non os sabe facer. Entonces, que neses modelos de autoliquidación que se van a facer desde Tesourería, que tamén permitan que se fagan en papel, non só electrónicamente, e que non eliminar a caixa do Concello, porque hai recibos pequenos que se ten un señor maior ten que vir ao Concello, facer a instancia e ir ao banco que están no centro para unha persoa xoven, ao mellor non ten nada máis con a pérdida de tempo, para unha persona maior supón un esforzo importante. Entonces, cando redaten estes modelos de autoliquidación, teñan en conta cal é a realidade de Lalín e non eliminen a caixa física do Concello. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, por un lado, falar de consenso, pois claro que sería o momento adecuado, pero vostedes reflexionen igual cando ahora nos piden consenso cando vostedes presentaron unha moción. Nese momento era de plantearnos o consenso e de falar, pero, bueno, desto falaremos xa no seu momento cando toque o turno desta moción concretamente. Polo que se refiere á veciñanza, son vostedes totalmente teñen a liberdade para interpretar o que vostedes estiman máis oportuno, porque o populismo si nos gusta trasladarlo a toda a veciñanza. Nas miñas verbas o que se recolle e o resumen do resumen é que non hai ningunha variación de incremento para a veciñanza. Insisto, non incrementa nin un solo euro con estas modificacións que facemos das ordenanzas. E de adaptarnos e de poñernos a pé da veciñanza, sabemos ben facelo. Non se preocupe, Teresa, que facilitaremos todo o que lle teñamos que facilitar, como estamos facendo, sobre todo ás persoas maiores e ás persoas máis débiles e con menos capacidade para acercarse á administración. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Precisamente non se estaba transmitindo cando eu falei, quero deixar claro varias cuestións, non? Que vostedes intenten pasar, vamos, así de rápido por este debate, a ver, eu creo que non é de recibo. Por que non é de recibo? Porque precisamente nos impostos que marca o Concello e nas taxas e prezos públicos temos unha ocasión inmellorable para axudar aos nosos veciños e veciñas. Nós de verdade podemos creer, eu creo que o temos demostrado nas cuestións cando pediron, precisamente cando chegamos a consensos,
pois nos non iba a haber, e así, o digo sinceramente, así agardábamos que aquí se produciran, e por eso, como BNG, non fixemos unha proposta deste pleno, porque estábamos convencidos, precisamente, que eso se ia producir. Pero, bueno, máis alá que de vostedes, queiran ou non, chegar a consensos para axudar os veciños de Lalín nesta materia, o que sí que non pode ser que teñamos un goberno tan insensible cos veciños e veciñas de Lalín, que a ferramenta que depende única e exclusivamente do goberno, como é fixar os prezos dos seus impostos e das súas tasas, colla este goberno e non as varíe. Cando, insisto, e isto non me cansarei de repetilo, cando este Concello, resultado da xestión do goberno anterior, ten unha saúde económica excelente. Excelente. Polo tanto, moitas veces non é cuestión de querer ou non facer as cousas, é que se poidan facer. E neste caso, o Concello de Lalín tería unha oportunidade moi boa para axudar os nosos veciños. Insisto, veciños que se ven abocados ao paro, veciños que se ven afogados por impostos municipais, impostos e tasas municipais, insisto, que única e exclusivamente dependen. Veciños que non é que isto me parece un argumento demoledor, veciños que non é que non queiran traballar, é que non lles deixan traballar, é que lles obrigan a pechar o seu negocio, e que esta situación, o que lle fai a esos veciños tamén, aínda que a outros sectores como o comercio, que lle deixen abrir neste momento, pero saben que moitas veces abren a porta por non quedar na casa. E iso, este goberno non pode ser insensible a esa situación. E nós, sinceramente, temos que serlle útiles aos nosos veciños e non ter unha mentalidade de que a política recaudadora, de que a política fiscal de quen nos goberna sexa exclusivamente para gastar noutras cousas que, efectivamente, non quero abrir a caixa de Pandora, pero non son prioritarias neste momento. E o que sí que é prioritario, obviamente, é volcarse en axudar que non quede ninguén atrás e que a política como instrumento útil de transformación da sociedade se aplique para que os nosos veciños vexan que teñen uns políticos que van da man con eles, que lle axudan nas situacións máis delicadas. Cando a cousa va ben, xa, obviamente, eu non son dos que defende, eu creo que nos 4 anos de goberno é evidente a miña posición, que eu creo que hai que ser moi serio cos impostos e coas tasas. Se pode ser moi demagóxico, pero tamén defendo que hai que ser moi serio e que nese sentido hai que aplicar o que se pode. E nós temos a capacidade de aplicarlle e de suprimirlle tasas. Como lle vamos cobrar tasas a que non lle deixan abrir? Pero de verdad que vostede me está dicindo que non suben un euro e nós lle vamos dicir, non, é que vostedes van pagar as mesmas tasas, por exemplo, a hostalería, van pagar as mesmas tasas e non lles deixan abrir. Vostedes van pagar o mesmo por lixo. Eso, vostedes de verdad, cuidado, cando algún hosteleiro lle diga así, e vostedes saber que lle din, non, nos mantemos as tasas, ainda que non abrades, ainda que vos supriman a metade do vosso riego sanguíneo económico. Vaya terminando, por favor. Sí, remato. Entón, home, de verdade, eu creo que estamos a tempo de modificar isto. E eu que lles pido. Moitas gracias. Moitas gracias. Cristóbal Fernández ten a palabra. Ben, eu volvo a insistir e pídolle formalmente que deixen sobre a mesa estas dúas modificacións. Se estas modificacións se aproban así, xa corta de raíz calquer outro intento de modificación. Por lo tanto, fagamos un esforzo para chegar a acordos en modificacións destas ordenanzas que conleven bonificacións ou supresións, porque a sociedade nestes momentos non vai a poder soportar especialmente todo o sector de comercio, hostelería e outros establecementos que habría que determinar. Están pasando moi mal, van a pasar todavía peor. Non importa que digamos, non, que non lle subimos os impostos, pero que eso non lle vai a resolver nada. O que temos é que quitarllos en determinados casos. As tasas, díxense polo que se chama o principio de equivalencia, nunca se lle pode cobrar máis do coste real do servicio, pero tamén di que debe terse en contra a capacidade de pago da persona que ten que estar suxeita a esa tasa. En estes momentos, a capacidade de pago de todos estes establecementos dos que estamos falando é
moi limitada e aínda vai a ser peor no futuro, desgraciadamente. Por lo tanto, temos que facer un esforzo por modificar as ordenanzas fiscais, pero non só neste sentido, isto son cuestións de mero trámite administrativas, pero temos que modificalas de verdad no sentido de suprimir ou bonificar tanto impostos como tasas. Pódese facer, ademais, agora o Concello con tema dos remanentes, xa non hai desculpa, e, polo tanto, non podemos deixar pasar isto sin facer estas modificacións de verdad, non estas de tipo administrativo. Por favor, deixade isto sobre a mesa, poñámonos a traballar todos e canto antes chegar a un acordo en un pleno extraordinario o antes que se poida para que se poidan entrar en vigor no 2021 aprobar a verdadeira modificación das ordenanzas fiscais, non esta. Moitas gracias, señor Fernández Vázquez. Teresa Varela ten a palabra. Nada, xa quedou todo dito no primeiro punto. Moi ben, vamos a votar. Votamos primeiro o punto 3. Votos en contra do punto 3? Non hai. Abstencións? Non, en contra. A ver, votos, repito a votación entón. Votos en contra? Votos en contra a oposición? Abstencións? Non hai. A favor? O grupo de goberno? Perdona, é que non... É que este sistema é un sistema atípico que estamos mantendo porque vostedes queren. Ben saben que eu quería outro tipo de pleno telemático polo tema do COVID. Eu creo que o que estamos facendo aquí non está ben, pero é a miña opinión nada máis. Aquí estamos durante 5 horas respirando 30 e pico persoas ou máis. É unha temeridade, pero eu xa dixen se eu prefería telemático, non quixeron, estamos facendo aquí. Entón, eu non dou visto todo. Entón, a abstención de Vilariño, do Bloque Nacionalista Galego. A favor o grupo de goberno, non hai abstencións. Imos co punto 4. O punto 4, expediente de modificación de ordenanzas fiscais da auga. Votos en contra? En contra, PSOE, Compromiso. PSOE a Compromiso, abstencións. Bloque Nacionalista Galego. A favor, o grupo de goberno. Queda aprobado por maioría. O punto 5, expediente de reconhecimento social de crédito número 54. Ten a palabra a conselleira de Facenda. Este punto, este expediente 3730, é o recoñecemento extrajudicial de unha serie de facturas por un importe de 303.413,59 euros. Son facturas por importes variados de reparacións de vehículos, aglomerados, produtos de limpeza. Decirlle, como en plenos anteriores, que estamos e seguiremos traballando hasta que isto se poida normalizar e poida quedar superada esta situación que nos evitaría traer unha vez máis estas facturas ao pleno. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí, a ver, 300.413,59, ni máis ni menos. Eu, de verdade, eu supoño que Raquel estará feliz de la vida de non levar Facenda e vostede estará nada feliz, por dicirlo así, de ter asumido Facenda. É un auténtico despropósito que un ano e medio casi despois do seu goberno sigan traendo a aprobación extrajudicial de que este gasto, 303.000, que non estamos falando dun gasto puntual que efectivamente a calquer goberno lle pode pasar. Non, é que estamos falando de que lonxe de que vostedes corrixan a situación totalmente anómala na que se están movendo e que vostede, claro, moi cucamente non o di e que aumenta, claro, bueno, non o di, vostede minte porque di, no, teléfono e tal, no, vostede, claro, é que a ver se pensa que nos aquí non lemos as cousas, é que neste pleno a maiores xa temos fora outro contrato máis, como é, obviamente, o de suministro, para a brigada, fundamentalmente, vale? Entón xa meten no seu debe outro máis que nin son capaces de sacar. E eu digo, a ver, pero outra vez o repito e repetiré esta vez, tan difícil é coller o pliego, por exemplo, para a reparación de maquinaria, ou agora, para o tema de suministro para a brigada, que cambiarlle a data e publicalo. Hombre, eu creo que non,
Eu creo que xa a estas alturas ou hai mala fe para non querer facelo ou hai unha incapacidade que sería aínda casi se me apura moito peor. Pero que estamos falando de que vostedes, lonxe diso, están aumentando este gasto. E, home, eu entendo que a todo o goberno hai que darlle marxen, pero de vostedes esgostouse fai tempo, e sobre todo despois daquelas leccións que vostedes repetidamente daban, non? Entón, a ver, non falamos de cantidades menores, estamos falando de cuestións moi anómalas que na práctica o que están supoñendo é dar a dedo gastos importantísimos e que obviamente isto supoña estar ao límite, por iso teñen que traer aquí o pleno, e segundo, unha falta de oportunidades ao resto moi grande, non? Eu creo que isto é importante que o corrixan, pero dunha vez, non? Moitas gracias, señor Partido Socialista. Cristóbal. Bueno, estamos no de sempre, máis do mesmo, e sume siguen. Un recoñecemento extrajudicial de créditos con as 73 facturas por importe de máis de 300.000 euros. Cando se van a sacar a concurso estes contratos? Estas facturas entrarían prácticamente todas nalgún dos contratos que vamos a referir agora. E xa quitamos o SAP, porque por fin está adxudicado, ou vai ser adxudicado en pleno, definitivamente, e a cuestión da farmacia, porque é un tema que ten bastante máis complexidade. Pero mantemento do alumeado público, suministro de peles para edificios municipales, combustible para vehículos municipais e calefacción, suministro de materiais de construcción para vías e obras, suministro de produtos de limpeza para edificios municipais, mantemento e reparación de vehículos municipais, servicios de telefonía e internet ou servicio de enerxía eléctrica. As facturas entrarían aquí prácticamente todas, a parte das da farmacia e a do SAP. Que non estamos falando só dunha cuestión de procedimento administrativo absolutamente irregular, inapropiado e falta de transparencia. É que estamos falando da adxudicación a dedo totalmente, de moitos gastos por distintos suministros, traballos ou servicios. Máis de 300.000 neste pleno, pero que isto está pasando absolutamente en todos os plenos. Moitos comercios, autónomos e pequenas empresas da LIN non teñen ningunha opción con este sistema, evidentemente, porque é a dedo. Pero, ademais, estamos falando do diñeiro que podía aforrarse con esos contratos, se estuveran funcionando. A concorrencia competitiva nos concursos, evidentemente, baixa os precios. Ademais, esos precios están no contrato e non poden cobrar o que lles pareza, como está ocorrendo deste xeito. Pero a ustedes, pois, parece que dá todo igual. Elaborar os pliegos deses contratos dalles moito traballo e xa nin se poñen colorados cando se lle recorda as cousas que dicían vostedes ao anterior goberno cando recoñecían créditos extrajudicialmente, por certo, con moitísima menor frecuencia e con moitísimo menos importe. Moitos deses plegos, como xa se dixo aquí agora, é simplemente facer un corte e pega, porque xa están feitos de antes. Pero ese famoso elenco de xestores que teñen este goberno, pois non se sabe onde está, porque isto sigue así, pleno tras pleno, e levamos máis de ano e medio de legislatura. Nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa Varela. Pois eu agradecería á concelleira que, en vez de dicir que están traballando, que diga cantos contratos sacaron desde que vostedes están no goberno. Porque había contratos que xa quedaban finalizados da nosa época, estaban en trámite algúns de redacción, xa se fixeran consultas, e moitos das facturas que veñen aquí reparadas estaban vixentes cando ustedes entraron no goberno e non foron capaces nin siquiera de sacalos. Como ben lle dixeron, tanto por parte do Bloque Nacionalista como polo PSOE, teñen un borrador moi bo para facer estes contratos, co cual non implica un estudio desde un inicio, sin ter nada de base, senón que xa teñen un borrador para perfeccionar e sacalo, co cual non se entende como leven máis de ano e medio e non traigan ningún contrato. É dicir, que veñan reiteradamente facturas. E non é só eso, é que siguen deixando vencer contratos e siguen sin sacalos, como é o que lle refería a Paco do material da brigada. Entonces, eu non entendo en que están traballando, porque o traballo é nulo. Porque a diferencia vosa e do noso goberno é moi grande. Porque nós tuvemos unha interpretación restrictiva da base 15 e viñeron as facturas reparadas. Pero, pleno tras pleno, viña un contrato novo, unhas facturas ás que se lle daban solución e que xa salían da relación. E aquí non, aquí imos incrementando. E non aprenden, porque ainda por encima non levan un control do que gastan
desta maneira, entonces despois levaos a incumplir a regra de gasto e outras partidas. Entonces non levan control do que teñen imputado a cada partida, e que estamos falando de algo gravísimo, e siguen sin poñerlle solución. Entonces non digan que estamos traballando porque o único contrato que traen hoxe é o SAF, que no próximo mes ímonos topar a mesma relación de facturas, porque que xa casi non lle quedan contratos para vencer ou xa estarán todos vencidos. Entonces, non digan que están traballando porque o traballo é nulo, Moitas gracias. Miren vostedes, eu tendo a súa labor como oposición, eu fui unha oposición, sei que é fácil fazer demagoxia. Os contratos non os fan os concelleiros, señora Varela. Os contratos fan os técnicos da casa. Cando sai, perdón, estou falando eu respetei, estuve encalado mentre falou Teresa, agora, por favor, estén calados mentre falo eu. Pido o mesmo respeto que eu tuve con vostedes. Os contratos fan os técnicos da casa. E dicía, ainda vai pensar, señora Varela, que vivimos da renta do que vostedes deixaron. Nós estamos facendo xusto o contrario do que vostedes. Se nós temos unha línea de goberno, é antítesis da que tiñan vostedes. Mire, eu dixenlles que en maio cúmprese o ecuador deste mandato. Un mandato todo convulso por culpa desta histórica pandemia que non sabemos nin como vai, que por certo, dificulta enormemente. Eu non lle quero botar a culpa á pandemia, pero desde logo non axudou nada. Mire, aquí moita xente pechouse o Concello en partes, teletraballou moita xente, a persoa de contratación está de baixa, o que estaba sustituindo a persoa de contratación acabouse o contrato. Mire, nós vamos dar conta dese recado, non se preocupen. Eu dixenlles que en maio do ano que ven, que se cumpre o Ecuador, que íbamos ter todo encamiñado, non solucionado, encamiñado. E cando digo todo, non é casi todo, é todo. Fixemos unha importante labor en intervención, que espero que se note, en moitos outros departamentos. Quédanos, e casi teria que dicir quédame, porque casi é unha responsabilidade miña, porque son o xefe de persoal, quédame por arreglar contratación. E arreglareino, non se preocupe vostede, arreglareino. E, señor Fernández Vázquez, si é certo, cando se acaba un contrato, a empresa sigue facturando, pero factura ao precio que tiña no contrato aquel que ganou. Claro, lógico sería ter un novo, porque pode ser máis baixo ou máis alto, pero pode ser máis baixo ou máis alto. Normalmente é raro que baixen as cousas. Normalmente, é raro. Entón, están facturando o mesmo precio que tiñan. É dicir, se ti tes aquí unha empresa que está facturando a hora a 10 euros, pois cando se acaba o contrato sigue facturando a 10 euros. Entón, tampouco non nos equivoquemos. Outra cousa é que o normal era que estuveran os contratos todos en marcha. Claro, ese é o ideal. Pero nós temos que arar cos bois que temos. E mire unha cousa. Hoxe, por exemplo, estamos aquí defendendo temas que teñen que ver que para que o Concello funcione mellor. E mire, por primeira vez de moitos anos, señora Varela, e vostede foi a Concelleira de Facenda, por primeira vez de moitos anos, imos ter o presuposto día 1 de xaneiro. Despois de 4 anos, imos ter o presuposto con pandemia e todo, imos ter o presuposto día 1 de xaneiro. Estamos traballando nel. Logo, teremos ocasión, tamén nalgúna das súas mocións, que moito chaman ao consenso, señor Vilariño, pero eu non fun quen rompín o consenso con respecto ao tema que ten que ver co coronavirus. Non. Nós, cando tiñamos un paquete de medidas, chaméinos a vostedes, os portavoces, e pactamos un paquete. E saleu por unanimidade. Por tanto, fan chamadas ao consenso, pero eu tamén quero consenso. Pero se ustedes me presentan unilateralmente unha cousa, aí, obviamente, non creo que queiran moito consenso. O que queren é meternos un dedo nun ollo ao goberno. E nós temos que gobernar. E gobernar non é ser populistas. E mira, nós agora estamos facendo o presuposto. E ao presuposto faltan 700.000 euros para cadralo. É dicir, que hai que mirar onde podemos quitar algunha cousa máis e a mirar cousas que quitemos para poder sobrevivir. Claro, ustedes, se isto non fora capaz, se non fóramos capaces de fazer o presuposto, ustedes felices, daríanos estar na entidade. Imos fazer o presuposto. Con ustedes ou sin ustedes. Gustaríanos facelo con ustedes. Porque, ademais, mire, cando teñamos o documento, vou explicar da A a Z, e van ver o que vai, o que ingresamos, porque o ingresamos, e o que queremos gastar, porque o queremos gastar. Obviamente dirán que non, obviamente. Tamén é lóxico, hasta certo punto, que a oposición diga que non ao orzamento dun goberno. É normal. Pero eu vou explicar
desde A a Z. Claro, pódese facer demagoxa. Sí, podemos baixar os impostos, podemos tal... Oiga, eu creo que un pouquiño de... Temos que mirar para o goberno central. Como baixo os impostos? Dios me libre. Eso é unha bicoca. É que agora resulta que os que andan con diésel son todo terratenientes e grandes empresarios. Que andan con diésel, por desgracia, son a xente de clase media, clase baixa, e que de clase media, clase baixa, e, por tanto, cando se di que iso quere perjudicar aos ricos, iso é mentira. Por tanto, mire, nós vamos fazer un presuposto que estamos elaborando neste momento. Eu calculo, se todo vai ben, ter un pleno, o pleno dos presupostos non quero que coincida co pleno ordinario do mes que ven. Entón, antes do pleno ordinario do mes que ven, gostaría meter o pleno dos presupostos, para que o presuposto entre en vigor o día 1 de xaneiro por primeira vez desde... Mire, o ano 15 perdemos as eleccións en maio. O ano 15 entrou o presuposto en vigor o día 1. O día 1 de xaneiro do ano 15, e desde o ano 15 que non estábamos aquí, non volveu entrar en vigor o día 1, non sei se o ano 16, que creo que foi o único presuposto que fixestes en tempo e forma. O único, creo, non sei. En todo caso, esos datos pódense comprobar. Quero dicir que queremos volver á normalidade. O primeiro para normalizar unha cousa é ter un orzamento co que traballar. Que o goberno xa ven retrasado, o goberno do Estado. E o goberno da Xunta vai máis adiantado, pero non sei se os terá para o fin de ano, supoño que sí. Entón, indo ao goberno do Estado, estamos traballando con previsións do goberno do Estado. Así que indo ao goberno do Estado non é suficiente para darnos os datos cos que podemos contar nós. Porque, mire, non se fíen do que pon a prensa. A prensa parece que podemos gastar centas a benaventas. É mentira. Eu lle demostrarei. Que nos deixan gastar... Perdón, señor Santalla, non se preocupe, terá a súa palabra. Eu demostrarei que é mentira. Os concellos non é certo que nos deixen gastar os remanentes. Verán cando paso o ano 21 e o 22, cando pase, o ano 20 e o 21, que non temos regla de gasto, verán que porcentaxe está gastado dos remanentes en España. Digo eu, non vai chegar ao 50%. Por que trampa? Actúan con trampa contra nós. Non hai forma humana de facelo. Non hai forma humana de facelo. Por lo tanto, si en teoría podese facer, na práctica darase feito. Non. Na práctica non se dá feito. Nós vamos a intentar ser alumnos dos máis aplicados. Vamos a intentalo. Pero non vai ser fácil. Xa yo digo eu. Porque a día de hoxe, por exemplo, o que dixeron que podíamos dispoñer para poder cadrar algunhas cousas no presuposto, a día de hoxe, non sei se sale hoxe, pero se non ainda está sin publicar o decreto. Si, hai un acordo entre partidos, perfecto. Non ten que ir xa por o Senado, vai ao Congreso. Hai un acordo entre partidos, pero ainda non está publicado. Por lo tanto, ainda o dos remanentes dixéronnos que sí, pero ainda non está claro que teña que ser que sí. Por lo tanto, a ver, creo que é certo que en contratación temos un problema. Tiñano vostedes. Vostedes tuveron unha baixa da única persona que tiñan ali. Tiñan 2 persoas. Tiveron unha baixa. Non. E, obviamente, pois non puderon traballar como querían. Nós tuvemos a mesma baixa, máis ou menos, ou un tempo parecido, ou máis, non sei, e temos o mesmo problema. Por lo tanto, temos que dotar máis ese servicio. Estamos neso. É prioridade 1, dotar ese servicio con outro técnico. Por lo tanto, farémolo. Cando faremos? Eu se houbera podido facer, se houbera feito con tempo. Así que é certo que non debían vir tantas cousas, reconocimientos de de crédito, estou de acordo, pero non é menor certo que se non se sacan os contratos é porque non se dá, porque temos atascado o departamento de contratación e iremoslo desatascando pouco a pouco. Pero imos poñer os medios, Ali agora hai mesmo un auxiliar administrativo, é o técnico responsable un administrativo, perdón, non auxiliar, un administrativo, é o técnico responsable como se chama, do departamento. E agora vamos meter outro. É no que estamos traballando agora para máis pronto que tarde. E despois, se fai falta máis, ainda meteremos máis. Non se preocupe que ese desapartamento vou no desatascar. E cando chegue maio, que se cumpre o Ecuador, vai estar todo en perfecto estado de revista. Non solucionado, pero todo previsto. E non damos feito máis. O resto é demagoxa. Pódennos acusar do que queiran, de acordo? Pódennos acusar do que queiran. Pero aquí, durante a pandemia, traballamos a medio gas como todo o mundo. Como todo o mundo. E se nós damos tido o presuposto
o día 1 de xaneiro volveremos á senda da normalidade, que nos vai levar ainda un tempo, pero volveremos á senda da normalidade. Moitas gracias. Votamos. Facer uso do meu segundo turno. Solo demos un turno. Perdón? Solo foi un turno. Só un turno, sí. Entón vamos co segundo turno. No. Houve 2 turnos. Non houve 2 turnos, Houve un turno Un nas solo. facturas. Vale. Non hai problema. Procurade abreviar, e eu tamén abrevo. Sí, claro. Eu xa non interveño, veña, para que vexan ustedes, xa non interveño, interveñan vostedes. Paco xa non intervén, Cristóbal. Román Agra. O meu que lles pediría é que reparten o tempo como queiran, Sí, pero pero- se nun punto está intervindo un concejal debía intervir nese punto, Sí, o concejal. pero- Fagan como queiran. Vostede non se preocupe que se a nós algo nos caracteriza é dicir as cousas claras e breves. En iso non nos parecemos nada a vostede. Pero eu A claro... vostede eso non o caracteriza, Román, é sabio. Sí o sí, de verdad que sí. Dicir as cousas breves pode ser claras. En todo o que dixo, si que hai unha cousa que eu lle dou ao 100% a razón. A prensa non lle fagades caso. Porque, claro, eu vexo a prensa e a vostedes ponos todos os días por as nubes. E, por lo tanto, se lle facemos caso á prensa, a verdad que isto, Galicia vai viento en popa, usted nunca fala da Xunta de Galicia, jamás fala da Xunta de Galicia. E eu pregúntome, que fai a Xunta de Galicia por o Concello de Lalín a diario e por a xente que está sufrindo, como contaban os compañeiros, os problemas desta pandemia? Pois, permanentemente o Goberno Central. Pois, mire, o Goberno que nós temos máis cercano é o que recibe os presupuestos, que son máis de 10.000 millóns de euros, para despois redistribuir como lle dá a gana, é o Goberno da Xunta de Galicia. Temos que, por dunha vez por todas, a ver se empezamos a decir as cousas e poñelas no seu sitio. E, mire, señor Crespo, ten que perdonarnos neste tema. Estamos pensando, por primeira vez, votarlle en contra, porque, mire, usted non pode excusarse nos seus concelleiros. Os meus concelleiros non valen para facer un presupuesto. Pois, antes, no goberno anterior, os concelleiros do goberno anterior valían tamén para facer presupuestos. Me consta que valían para facer presupuestos e outras cousas. Ten usted un problema, e non se escude, claro, nos seus concelleiros, e non se escude tampouco nos técnicos, porque, según está dicindo, incluso ten máis técnicos que tiña o goberno anterior. Así que eu, sinceramente, nós pensamos que é un problema de pouca capacidade de traballo. E por volverlle a insistir, e nisto usted non o debera tomar a mal. É dicir, usted estar con estas facturas que nos está traendo 300 e pico mil euros, está rondando a ilegalidade, porque permanentemente, mes tras mes, facturas de 300 e pico mil euros, vostede sabe perfectamente que iso non pode ser así, porque veñen facturas moi elevadas, moitas delas. Así que, tiñamos que dicir de forma ben clara, porque para votar en contra temos que xustificar nós ben o voto, porque a favor de logo non lle podemos votar, porque claramente é unha situación, pois, como lle digo, cercana á ilegalidade. E mire, por último, imos ver se usted, porque eu métome nas cousas que vostede dixo, senón ceñeríame concretamente o que estábamos falando, pero é que usted abreu unha serie de cousas, de presupuestos e tal e cual. Pois, lóxicamente, nós gustaríamos participar nos presupuestos, pero moito me temo que ao paso que van, usted non vai ter nin siquiera presupuestos por o ano 21, e moito menos a primeiros de ano, como vostede dixo. E, por último, se me permite, como é capaz vostede de chamarlle demagoxia a baixarlle os impuestos ou sacarlle as tasas ás veciñas e aos veciños de Lalín que está caendo? Pero usted non ten o contacto ca xente. Eu agora estou recibindo whatsapps de negocios de Lalín dicíndome apretade que estamos a punto de pechar. Pero usted non lle din eso ao señor Crespo. A usted non lle din esas cousas. Que non lle cobra agua, que non lle cobra as tasas. De verdade que non lle din? Entón, usted non sala a rúas, a ver se só os que salimos á rúa é o que non nos comentan estas cousas. Pero estamos nunha situación agónica. Non se prevé cocido, ou menos cocido, non se prevén boa festa de Navidade, é dicir, todos os sectores económicos, agás posiblemente o rural, están nunha situación agónica. E teñan en conta iso,
porque chamarlle demagoxia a unha proposta de baixarlle os impostos ás veciñas e aos veciños de Lalín creo que é unha equivocación e, ademais, moi grave para un experto, como vostede dice, que é vostede. Gracias. Turno para compromiso. Teresa Varela, ten a palabra. Bueno, eu, en primeiro, agradecería ao alcalde que se ceñira a orden ao punto que estamos a tratar, que non introducira outros temas de debate, porque agora vexo-me obligada a responderlle a cousas que non teñen nada que ver co punto que estamos a tratar. Eu fui moi clara, dixenlle que nós sí que sufrimos a baixa da traballadora e fomos previsores e fixemos unha bolsa de contratación que lle axudou a paliar a baixa desta traballadora que agora vostedes sufriron, porque tuveron técnico tirando desa bolsa. A min boto moito de menos a José Antonio, porque el pleno tras pleno facía a súa labor, e na súa corrección sempre nos recordaba todo o que quedaba por contratar. Entonces eu empezaba as miñas intervencións dicíndolle que contratos había novos, cousa que ustedes non fan. O COVID afecta a todas as cousas, pero non lle boten a culpa ao COVID de que teñan os contratos retrasados, porque se en algo podemos decir que esta pandemia foi boa, foi para que os técnicos traballaran a porta cerrada, entonces puderan avanzar en moitas cousas, porque ca atención ao público relativizanse moitas cousas. Aquí non a houbo, co cual puderon haber avanzado moito nese tema. Entonces, eu agradeceríalle que antes de facer acusacións que revisara a hemeroteca. O orzamento do 2016 entrou en vigor o día 1 de xaneiro. O orzamento do 2017 tuvemos que levar unha moción de confianza. Pero nós aí xa tiñamos, habíamos perdido a como se chama, a maioría. Entonces, vostedes, e que é tristísimo, que estando en maioría, levaran o ano pasado o orzamento a aprobalo con carácter retroactivo. E eu aconselleille que o fixeran xa para este ano, porque son un goberno en maioría que non están traballando cun orzamento prorrogado e queren nos dar leccións aos outros. E que isto non é grave, é o seguinte. Entonces, tamén nos di que nos vai que quere que o orzamento se aprobe en consenso e que nos vai ter en conta e todo o demais. Pero vai nolo explicar desde que este feito. Aí xa demostra o consenso, como entende vostede o consenso. Usted o consenso entende como unha imposición, valéndose da maioría. Única e exclusivamente, porque non ten en conta nada do que se lle está dicindo. Remato este punto dicíndolle que non nos desvío o tema, porque o 90% das facturas que veñen aquí a reconocimiento extrajudicial no goberno anterior tiñan un contrato. Esa é a diferencia entre o seu goberno e o noso goberno. Moitas gracias. Ben, obviamente aí non chegamos a ningún acordo. Non quero perder nin un segundo máis, señora Varela, explicándolle o que vostede sabe perfectamente. Pero vostede ten conta do que di e nós tamén temos conta do que decimos. Señor Santalla, pero vostede que... Como que me reta... O sea, como me reta non aprobar... O sea, usted di que o día 1 de xaneiro que non vai haber presuposto. Pois entón espero que me aplauda cando haxe. O día 1 de xaneiro, mandarei o día 1 de xaneiro non que festeo. O día 2 mandarei un mensaxe para que poña nese Facebook tan bonito que ten o PSOE, donde contan a máis que mentiras, pagando encima, porque pagan porque lles publiquen para que teña máis difusión, que teñen todo o dereito do mundo. Faltaría máis que os seus cartos poden fazer o que queiran, poñerán, eu retei ao señor Crespo a que o día 1 entraba en vigor o presuposto, entrou. E tamén é outra cousa, se non entra, pois tamén dicir, eu retei ao señor Crespo que non entraba o día 1 e non entrou, tiña razón. Entón, espero o día 2, porque un non lle pido descanse, o un tranquilo, o día 2 espero que rectifique e que pida perdón. O perdón non ten que pedir, disculpas. Dicir, oye, eu pensei que non iba a entrar, pero este goberno que nos dicimos que é incapaz, resulta que por primeira vez en 4 anos fixo. Si que queda ya anotado, o día 1 de xaneiro recordarello se entra en vigor ou non. Si non entra, gana vostede, si entra, gano eu. Vale? De acordo, vamos a votalo. Votos en contra? Votos en contra? Vamos a votar, Santalla. Votamos. Votos en contra? Compromiso? Abstencións? PSOE e Bloque, a favor o Grupo de Goberno. Moitas gracias.
Vale, vale. Punto 6, expediente de modificación de crédito número 20. Ten a palabra a concelleira de Comercio. Bos días a todos. O obxectivo deste expediente é a dotación de crédito para poder asinar o convenio CAED correspondente a este ano. É unha dotación de 56.615,02 e ten como obxectivo colaborar na dinamización do sector comercial e empresarial do Concello a través da EDE. Dos 56.615,02, 51.660 son para campañas de dinamización e 4.954,22 euros son para os servicios de seguridade e vigilancia do polígono. E nada, é para isto. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Non sei, casi me fai cambiar de posición a explicación da concelleira. E iba a votar a favor e xa non sei se facelo. Home, eu creo que esta axuda ben determinada do anterior goberno, non cousa que se lle esqueceu seguro sin ninguna malicia dicilo, e eu vou manter a mesma postura que mantiven neste tema, que non estamos a favor de facer obviamente colaboración coa EDE, parecenos unha asociación importantísima para traballar con ela, é unha asociación con moitísimo potencial e que nós non temos ningún problema en decilo así e que ademais con un traballo ás veces positivo e outras veces non, como seguramente nos pasa o resto. En todo caso, a postura que nós sempre mantivemos é a seguinte, que nós non compartimos que se lle poda dar a EDE ou outra calquera asociación, neste caso falamos da EDE, casi 60.000 euros para invertilos fundamentalmente en cuestión comercio. Hagas algunha engádega que, bueno, que repetir o que nos fixemos no anterior, pero que en todo caso vaya só para asociados. Que quero dicir con isto? Que este goberno carece de política de comercio máis alá do que a EDE. Nos entendemos que se lle dá 56.000 euros a EDE, nosa proposta é de sempre, que esos cartos terían que ir ligados a actividades que foran abertas ao conxunto do comercio, da hostelería, ao que se dirixiran. Entendedes o que quero dicir? Non é novedoso o que estou expoñendo, non? Entón, o que non pode ser é que sigamos gastando cartos públicos, polo tanto, de todos os veciños para investir nun sector e que, obviamente, ese sector non se vexa beneficiado por ese investimento tan importante e só que o faga unha parte dos que obviamente son socios, non? Non me vou meter, faltaría máis no que a política da EDE nese sentido, ni pretendo, ni tería ningún sentido, pero o que sí que quero dicir é que os cartos que este Concello aporte a EDE terían que ir ligados a que ese gasto ten que ir a que as actividades sexan para beneficio do conxunto do comercio, da hostelería, de la LIN, non para unha parte, porque senón, quen lle fai a outra parte que paga os mesmos impostos e que forma parte destos cartos? Nos, de verdade que isto, non sei, imaginadevos que se lle dá a outra sociedade, e que non a outro sector e que lle dis, non, só lle vamos dar a uns poucos dese sector. Verdade que non tería ningún sentido. E nós creemos que isto é importante, dotar a EDE destes cartos para que faga actividade, eu creo que está moi ben, pero que en todo caso, bueno, pois que estes cartos vayan en beneficio de todos os veciños e veciñas de la LIN, porque na práctica, vamos, tamén estamos a xente dicindo, oye, usted está fora desto por non estar nunha entidade. E eu creo que aquí ninguén está obrigado a formar parte de nada que non queira, non? Moitas gracias. Turno para o PSOE. Sí.
Bo día a todas e a todos. Nada, eu simplemente facer un inciso pequeniño neste tema. Nós non estamos en contra, todo o contrario, de que se colabore coa EDE para incentivar o comercio. O que sí que creemos é que se lle debe dar a mesma oportunidade a todas as asociacións ou aos comercios do noso pobo. E tamén creemos que o de incentivar o comercio debería partir de primeiras do Concello e da Concellería. E logo, obviamente, se se pode colaborar con outras asociacións, pois benvido sexa. Pero dicir que o de dinamización do comercio a través da AED pois di moito do tema. Eu creo que debería ser o contrario, que debería dinamizar dentro do Concello e despois colaborar coa AED, en todo caso, pois con outras asociacións, porque hai máis asociacións no noso Concello que traballan tamén do mesmo xeito. Moitas gracias. Compromiso? Non sei. Xa. A ver, nós estamos de acordo con este punto. Cando nós chegamos ao goberno había 5.000 euros, era o que se lle daba por convenio a AED. Nos apostamos fortemente por este convenio, elevámoslo a 35.000, os que despois se lle incrementou da vixiancia, cousa que ustedes agora están facendo. Recórdolle que en campaña electoral vostedes prometían que dos do minuto 1 o iban a incrementar a 100.000 euros. Votamos de menos ese incremento. Quero que recordarlle que aquí en Lalín hai máis asociacións de comercio. E hai, por exemplo, de tendas ou hai centros comerciais abertos que tamén teñen unha labor importante. Entón, canto se lle vai dar e que convenios se van a firmar con eles. Entón, ya hai comercios e hosteleros que non están asociados, pero que tamén se teñen que ver beneficiados da actividade do Concello. Entón, como se vai a activar a actividade destes comerciantes e hosteleiros non asociados? Grazas. Moitas gracias. Sisto. Karen ten a palabra. O resto é da seguridade do polígono. Logo, tamén comentarlle que o proxecto que eles nos trouxeron para defender estes 50.000 euros, evidentemente traballan para os seus socios, pero a gran maioría dos cartos, a gran maioría e moi gran parte dos cartos están destinados a todo o pobo de Lalín. De feito, teñen un proxecto cara a Televisión de Galicia para que a xente veña a Lalín promocionar o comercio, a hostelería de Lalín, e iso non é solamente para os socios da EDE, senón para todo o comercio e a hostelería. Ese é un proxecto dos de máis cuantía. E logo tamén teñen outro proxecto de adornar as rúas de Lalín, as rúas comerciais, para que o visitante, cando veña a Lalín, o turista, pois teña unha visión bonita do pobo. É un dos proxectos que nos trouxeron tamén dunha cuantía importante. Entón, si está ben que eles traballan para os seus socios, pero tamén considero que están traballando moito para o pobo e están facendo, creo que moi ben as cousas, como sempre o fixeron. Logo, dicirlle a Alba que se lle dá a mesma oportunidade a todas as asociacións. Sí, Alba, que pasa que a mí nadie máis me trouxe un proxecto, trouxe a ED, eu séntome que a ED trae un proxecto, estúdiase, o resto das asociacións non vi que fixeran nada, nin que trouxeran ningún proxecto, nin nada, vale? E logo, a contestarlle a Tere, que os 100.000 euros para a ED vai no noso programa. Claro que sí, pero é para os 4 anos, vale? E logo, de momento estamos cumplindo a nosa palabra, como cumpliremos, bueno, con parte do programa de comercio, con parte ou con todo o programa de comercio que tiña pensado intentar cumplir todo. Nada máis. Moitas gracias. Moi brevemente, por favor, se fai falta máis explicacións, digo porque imos un poquinho de retraso no pleno. O Bloque Nacionalista Galego, quere intervir? Non. Perdón, o Partido Socialista? Sí, non. Compromiso. Ben, señora concelleira, bueno, bons días. Resúltame bastante curioso escoitala decir que
para outros colectivos, como, por exemplo, de tendas, que non fan nada. Bueno, eu non teño a mesma percepción do que vostede está dicindo. Sabe que eu fun persoalmente, algún disgusto causoume internamente no goberno, o primeiro que apostou por incrementar sustancialmente as axudas á Asociación de Empresarios. É algo do que non me arrepinto, a pesar de algúns episodios cos que non me sentía especialmente cómodos. Tamén é certo que vostede sabe como a min que cando tendas asociadas á ED, non asociadas á ED, aproveitábanse, entre aspas, de Black Fridays e noites brancas, etcétera, aos membros da ED, sobre todo a súa directiva, non lle gustaba especialmente, protestaban por esta situación. Isto vivino eu en directo, non é como contara absolutamente ninguén. A axuda é importante, é moi importante, e eu a comparto. Insisto que en campaña electoral vostedes prometeron 100.000 euros, agora está dicindo que son 100.000 euros en 4 anos, o cal significa que o mellor teñen intención de rebaixarlle a axuda a ED. Gustaríame que aclarase isto, se son 100.000 euros todos os anos ou 100.000 euros para 4 anos, porque o que estarían facendo é rebaixar a axuda precisamente á Asociación de Empresarios. E eu decirlle a vostede que estivo nesta asociación, de facto eu penso que sigue estando nesta asociación dentro do Concello, o cal é ata lexítimo, entendo, e non é criticable pola miña banda, decirlles que intenten abrirse a outros colectivos que a mellor por diferentes cuestións non están a gusto con esta asociación de empresarios a que eu recoñezo os seus méritos, faltaría máis. E tamén me gustaría que vostede, como membro do Goberno, por exemplo, se unise ao que dixen eu e dixo o presidente da ED, por exemplo, co tema dos horarios que está impoñendo a Xunta de Galicia, que van a causar un auténtico destrozo na hostelería local. Eu creo que tamén o Goberno de Lalín se teña que pronunciar en este sentido, aínda que a Xunta de Galicia a goberne Alberto Núñez Feijóo, que conseguiu por fin a independencia de Galicia, a illada de Asturias, de Castela, do norte de Portugal, e que está actuando dun modo, eu creo que absolutamente demoledor, entre outros concellos, para a economía de Lalín, con medidas como as que tomou cos horarios da hostelería en este momento. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ben, non se contenta quen non quere. Nós temos un compromiso ca ED, é o noso programa electoral, por lo tanto, ímolo cumplir, temos 4 anos para cumplilo. Esperamos o que nos respete a pandemia, o que demos librado da pandemia, esperamos cumplilo. Esperamos cumplilo, se é posible, na súa integridade. Nunca un programa electoral se cumpriu na súa totalidade. Nós non imos ser os primeiros, pero sí que vamos cumplilo. A diferencia de vostedes, cando pasen os 4 anos, imos mirar o que cumplimos e o que non. Eu creo que o que se pode demostrar é fácil. Por lo tanto, nós, cando facemos cousas ca ED, cuidámonos moito, señor Vilariño, de que sexa para todo o povo. É certo que o facemos ca ED, pero se na ED vai un plan de dinamización do comercio, a ED non di ven comprar os sitios dos afiliados, non? A ED di ven mercar a Lalín. E se na Televisión de Galicia, que van facer un spot, que eu creo que enseñaron un avance moi chulo, e cando facemos un reclamo para vir a Lalín, a xente ven a Lalín, pero non por socios da ED, ven a Lalín, por iso nós lle damos eses cartos, porque os nosos cartos tamén van condicionados, por iso negociamos con eles. Oye, nós nunca lle imos dar cartos exclusivamente para os socios da ED. Nos damoslle para campañas donde haxa socios da ED, pero que beneficien a todos. É dicir, ese spot que vai ter a Televisión de Galicia é un spot para vir a Lalín, a comprar a Lalín e a comer cocido a Lalín. Punto. Por lo tanto, ese spot que se pagan cos cartos deste convenio é para todos os de Lalín, sean de tendas, sean da Plaza de Abastos, sexan da ED, de quen que sexa. Por lo tanto, que sepan que nós, este convenio, a nosa intención é incrementalo na medida do posible para poder cumprir o acordo que nós temos, o compromiso que nós temos. Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai? Abstencións? Non hai? Apróbase por unanimidade. E das cousas que se aproban por unanimidade temos que discutir un anaco bo. Debíamos discutir as que non estamos de acordo.
digo que podíamos debatir as que non estamos de acordo. As que estamos de acordo non lle debíamos debatir tanto. Imos co punto 7. Expediente de modificación de crédito número 21. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Modificación deste crédito por un importe de 47.254,78 ten a finalidade para acondicionar un local ali anexo ao pabellón municipal. O obxecto deste acondicionamento vai ser para ubicar o que ahora mesmo temos aquí nunhas das dependencias do consistorio para os alimentos. Básicamente porque consideramos que non é o local adecuado, sobre todo por preservar a intimidade de todas as persoas que veñen a recoller, aínda que ben é certo que sempre se intenta que sexa fora da xornada habitual de mañán, que se fagan esas entregas e esas recollidas en horario de tarde. Pero tamén, por outro lado, indicar que o destino tamén deste local é en previsión de que no momento que se acometan as obras no edificio do Manuel Rivero, onde ahora mesmo están as instalacións do colectivo da Asociación Mencer, ter xa un local xa adecuado e acondicionado para o que precisan para facer esa reubicación de onde están ahora as instalacións de Mencer e que poidan xa pasar para ali e non interrumpir a súa labor tan necesaria como sempre fixeron e máis todavía neste momento. Moitas gracias. Intervencións? Paco Lireño non intervén. Soe? De nada. A ver, históricamente esas dependencias, eu sempre recordo que tiveron múltiples problemas de humedades, de filtración, non sei que. Entón, bueno, pues pedirlle que teña de especial cuidado en que eso se corrixa, porque senón... Sí, ese problema sabemos que existe, de tal maneira que nas obras vamos a intentar que, sobre todo, que haxa... Porque chapuzas, desgraciadamente, xa temos tido bastantes, entonces evitar ese problema, ainda que sea, que por o que dis agora, que non vai ser un local definitivo, pero, bueno, ali mellorase moito a ubicación con respecto ao que hai, porque hai aparcamento, porque ali o aparcamento é restringido, polo tanto, a xente que vai ali coller alimentos, hai aparcamento bastante, non teñamos problemas cando teñamos ali os alimentos, tanto para cargar como para descargar, e logo, pois, bueno, o resto tamén. Turno para compromiso? Sí, só decir que nos parece ben, señora concelleira, a ubicación que pretende, que como iba a decir como Cristóbal, que hai problemas de humidades ali, hai tempo, aí estiveron moitísimas cousas guardadas e tal, o mellor poden ir falando xa co seguro para non ter que facelo 10 anos despois e ter que o seguro cubrir este tipo de deficiencias que pode ter ese inmueble, nada máis. A diferencia entre nós e vostede, señor Cuña, é que nós os seguros utilizámolos cando temos que utilizar, pero sabémoslo facer tan ben que os seguros non se dan escaqueado, cousa que vostedes seguro que non o facían. O proceso do Lalín Arena ao que vostede se refire, gustaríame ver a vostedes gestionando este concello con respecto ao Lalín Arena. Sabe que ocorrería? Que pagarían 300 e pico mil euros de fondos municipais. Non teño ninguna dúbida. Por lo tanto, non nos infravalore. Non vai haber seguro ningún, sabe por qué? Porque só habremos a facer nós, non a vai facer ninguén. E, por lo tanto, non se preocupe. Entendo que, como me dixo eso, por alusións podo contestar. Bueno, por alusións é que vostede xa me dirá que ten que ver o seguro cunha obra que vamos facer ali no Chilme, que ten que ver unha cousa con outra. É que vostede buscou pau po lombo, permítame que nós non temos... Un pouco sí. O que lle quero decir é que, evidentemente, un edificio que se demostra como a Lalín Arena, que ten deficiencias de infraestructuras dende o primeiro minuto que vostedes presuman que teremos ocasión de falar deso, se me deixa contestar. Teremos ocasión. Que vostede presuma de que un seguro vai cubrir o que ten que cubrir, que esa infraestructura deficitaria dun punto de vista da propia infraestructura dende o primeiro minuto e que o queiran poñer como exemplo de xestión é cando menos curioso. Habría que ver, porque eu non o quixen ver, quen recepcionou ese edificio, como para que vostedes agora presuman de que un seguro ten que pagar as deficiencias gravísimas que ten algo que costou case 8 millóns de euros. Mire unha cousa, unha vez máis erra vostede.
O Lalín Arena é un gran logro do goberno do Partido Popular. Vostedes nunca nin por asomo serían capaces de facelo. En Catrano fixeron unha rotonda. Por lo tanto, mire, que as deficiencias que teño o Lalín Arena é unha gran obra, señor Cuíña. Póñase como queira, quítelle valor ao noso, póñase como queira. Non é certo. O Lalín Arena é unha gran obra, inda que teña filtracións, é unha gran obra das millores que hai en Galicia, da que estamos tremendamente orgullosos, aínda que meta auga, aínda que haxa que negociar con Danosa para que o cubra. Non se preocupe, vai estar en perfecto estado de revista, este tranquilo, pero eu creo que fixemos unha boa xestión e Avelino, sobre todo, leva traballando neso desde o pedrazo, moitas horas dedicadas a eso, e pareceme injusto que vostede minimice eso, pero bueno, ala usted, é dono de decir o que queira. Vamos a votalo, que estamos falando de Mencer. Votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 8, expediente de modificación de crédito, número 19, ten a palabra a concelleira de Facenda. Sí, con esta modificación trátase de suplementar de crédito para cubrir os gastos de aquí hasta final de ano, os gastos da enerxía eléctrica. O suplemento de crédito é por un importe de 148.500 euros, indicar que tanto no contrato de suministro eléctrico como no de mantemento de alumado público efectivamente estamos sin contrato, motivado tamén porque, como vostedes saben, estamos ca tramitación da subvención que foi resolta do proxecto do IDAE, no que esperamos poder contemplar estas dúas modalidades de contratos que precisamos. Indicar tamén que neste importe que hoxe modificamos e que precisamos para chegar a final de ano, co orzamento do 20, sí que tuvemos que sufragar tamén facturas do ano 19, desde o mes de novembro. Por outro lado, vostedes tamén saben que neste momento non temos un mercado regulado do precio e tamén aquí tamén están recollidos gastos que supuxo pois en reposición ou mellora ou incluso novas instalacións de farolas do alumeado exterior. E non teño nada máis que aportar nesta primeira intervención. Turnos para a oposición. Bloque Nacionalista Galego. Eu nas comisións xa dixen que pedín explicacións porque, a ver, é que estamos falando dun desfase ni máis ni menos de 148.000 euros. E eu nas comisións informativas pedín explicacións de que por que se produciu este auténtico desfase. E resulta que ali non tivemos resposta e hoxe vexo que seguimos sin ter a máis mínima resposta. Como é posible que haxa prácticamente 150.000 euros a maiores en gasto de enerxía eléctrica sin que vostedes saiban de que? 150.000 euros a maiores da previsión, cando este ano estivemos 3 meses pechados. Pero como é posible, cando as instalacións municipais estiveron 3 meses pechadas neste ano, que poda haber este desmadre de cartos? E estamos falando, entendo eu, sobre o orzamento anterior, que sí que, evidentemente, cumplía e era suficiente para asumir o gasto en electricidade. Eu, mire, eu vou pedir por escrito este expediente para velo, porque eu moito xa me estou temendo que estes cartos realmente non se gastaran en consumo de enerxía e si en colocación de farolas cando non podían. Eu, de verdade, creo que aquí vostedes, estamos falando, insisto, de 150.000 euros, teñen que explicar que pasou, onde se gastaron e para qué, porque eu creo que non poden vir a un pleno con... Estamos falando de 25 millóns das antigas pesetas en aumento de consumo de enerxía e que vostedes, pois nada, non din nin de qué. Sobre un orzamento que nas anteriores é evidente que chegaba. E sobre un orzamento, insisto, que o calcaron por que dixeron do anterior goberno e que era suficiente. Eu entendo que pode haber desfases, non pasa nada, pero terán que ter unha explicación.
pero non o entendo, Máximo, cando este ano, pois hábil, polo confinamento que houbo, pois hai instalacións que estiveron pechadas ou, noutros casos, ou aínda siguen, insisto, aínda siguen dependencias municipais con menos horario do establecido en termos de normalidade, non? Sin ser polo COVID. Por lo tanto, home, eu creo que non poden despachar este tema así con esta alegría. Moitas gracias, Partido Socialista. Nada, a miña intervención vai na liña do compañeiro do BNG e simplemente creemos que é unha cantidade nada despreciable e que a mellor se fora do outro ano non chamaría a atención porque, pode ser, como di Paco, que haxa un desfase, pero claro, que 150.000 euros de desfase se produza neste ano, a verdade é que chama un pouco a atención porque, como ben dixo el, os museos estiveron pechados, houve instalacións deportivas que estuveron pechadas ou que ahora ainda están con reducción de horarios, entón non entendemos moi ben de onde ven esa cuantía. E creo que deberíamos saber de onde ven porque unha cousa se foran 1.000 euros, pero claro, estamos falando de 150.000 euros. E nada, se nos pode explicar de onde ven, pois votaremos pelo menos sabendo o que facemos. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Bueno, pois polo menos di que está sin contrato, reconoce a súa incapacidade de xestión, porque o da luz era tan fácil como adherirse ao da FEM. Entón xa terían contrato. No da mantemento, tiñano en vigor cando vostedes se entraron, nin siquiera foron capaces de sacalo. Entón, aí está a súa incapacidade. Isto é gravísimo, porque o que é a estimación desta partida fíxose no orzamento que vostedes aprobaron en novembro para o ano 2019, co cual aí tiñan a estimación real nun orzamento casi, porque lle quedaba a factura do mes de novembro e a de decembro. Para podelo imputar o orzamento, colleron a cantidade do ano anterior, incrementaronlle algo con respecto ao que viña prorrogado, cubrían. Este ano estamos pechados, desgraciadamente, por estas cousas e incrementan. Pedimos información nas comisións e non nos lo dan. Nin a concejala de Facenda que saiu, nin a concejala de Facenda que acaba de empezar. Dóubola eu, compañeiros. Aquí pasa unha cousa. Non hai contrato da luz e como a todo. Hai que se adherir aos precios de mercado. Subo o precio da luz e o Concello está tirando cartos públicos por non se adherir ni siquiera ao da FEM, que era máis caro co que viñamos tendo de antes, pero polo menos, se non sodes capaces de sacalo, adheridesvos ao da FEM e non pagamos a luz máis cara. E ben outro problema que xa anunciei no recoñecemento de facturas, porque se ides aos reconocimientos extrajudiciales, tedes que no mes nesta relación de facturas ven unha factura de Elenor, que é unha das empresas que se dedica ao mantemento do alumiado público, por un importe de 6.000 euros. Verímonos ao mes anterior e temos unha de Elenor de 7.000 euros e outra de Holman de outros 7.000 euros. Imos ao pleno anterior e tamén temos facturas por importes similares. Entón, son tan incapaces que non son capaces nin de sumar o que van gastando. Entón, tópanse con que agora non hai cartos na partida e teñen que suplementalo. Entón, sería moi honesto vir aquí e dicirnos xa nas comisións, pois pasou isto, subeu o precio da luz, temos que afrontalo porque fai ese desfase e non fomos capaces de sacar o mantemento que vos xa tiñades sacado, entón estamos gastando moito máis do que tiñamos previsto, porque como temos a maioría e os cartos non son nosos, que son de todos os lalinenses, podémolos derrochar como queiramos, porque, total, que máis ten pagar a luz máis cara? Os cartos non salen dos seus petos, que salen dos petos dos lalinenses. E seguimos gastando en mantemento sin contrato. Entón, gastamos alegremente. Entón, o desfase, e por iso traemos 150.000 euros a pleno.
E despois di que tuveron que pagar facturas do ano pasado. Sempre pasa, pero é que ese reconocimiento extrajudicial por presentar facturas extemporáneas é o máis normal e xa se prevé, porque este ano vai ter o mesmo desfase co anterior, entonces non lle bota a culpa ás facturas extemporáneas que tuveron que vir a recoñecemento, porque este 2020, probablemente a factura de novembro, e se non a de novembro, a de decembro, irá imputada aos cartos que teñamos que manexar no 2021. Grazas. Moitas gracias. Concelleira Facenda, ten a palabra. Ben, señor Paco Vilariño e o resto dos grupos políticos, a documentación pídana que a teñen vostede á súa disposición. Escoitando a Tere Varela, de verdade que o día do pleno te luces, señora Tere Varela. Eu lle pediría un pouquiño de prudencia, porque, mire, vostede nos tacha de incapaces. É igual. Vostede lance o que vostede queira, pero, mire, a incapacidade nosa é a dustedes tamén. Vostede utiliza o argumento que mellor quere vender, é lóxico, é a súa misión. Vostede si soupo decir que o contrato do mantemento do alumeado público rematara no 19, efectivamente, yo admito, pero na miña primeira intervención xa lle indiquei que reconocía que estábamos sin os dous tipos de contrato. Pero, mire, pídolle prudencia e un pouquiño de mesura tamén nas súas palabras cando se envalentona tanto tachándonos de incapaces, porque diga igual que o contrato do suministro eléctrico rematou o 30 de nove de 2018. Sexa elegante e sexa, como mínimo, un mínimo de ética, valga a redundancia. Indicarlle que sí, a incapacidade a que vostedes queiran, pero este grupo de goberno, a pouco de chegar, foi capaz de tramitar e conseguir unha subvención que polo importe que supera os 8 millóns de euros, pois vai a ter para disfrute de todos os lalinenses. E me parece de moi baixa moral indicar que os cartos que sí que é a nosa obriga, a dustedes de fiscalizalos e a nosa de facer a mellor xestión, que a nós non nos afecta, porque vai aos lalinenses. Vostede onde pensa que nós residimos e onde residen as nosas familias? Que vivimos no Concello do lado? Pois non xeranice, señora Varela. O importe que lle indiquei, os 148.500, non 150, porque según redondea alza, redondea baixa tamén. Tamén lle pido esa intención tan populista que usted quere trasladar desde aquí a toda a veciñanza, que é a verdad que o manexan. E aí sí que temos que recoñecer que nós, membros deste grupo de goberno, sí que somos incapaces. Non intentamos chegar a ese dominio tan sensible que ustedes tamén o fan. Eso sí que hai que reconocerlo e halagarlo. Pero si vostede sabe, e eu tamén sei, que as facturas do exercicio anterior pasan ao seguinte, pero a mensualidade que suele pasar, e xa pasaba anteriormente, e seguirá pasando, como pasa nas nosas casas, a do mes de decembro pasa ao ano seguinte, pero a do mes de novembro non é habitual, e neste caso si pasou. Polo tanto, non intenten facer tanta guerra, nin tanta sangue, porque vostedes farían, se non igual, vaya moi terminando, similar. señora concelleira, por favor. Xa rematei. Moitas gracias. Señor Bloque Nacionalista Galego? Non. Partido Socialista? Non. Compromiso? Efectivamente, o da luz estaba vencido no noso mandato, pero estaban en plazo para edirse a FEN. Como estaban en plazo, nós estuvemos esperando hasta ese momento, porque se dábamos sacados plegos de contratación, era moito máis beneficioso sacalo que adherirse ao da FEM. Pero se non temos outra cousa, vostedes, cando empezaron, estaban en plazo para facelo. Xa fixeran, xa nese primeiro momento que tuveron a primeira opción. Non deixa ver o que vai a pasar. Se estuveramos gobernando, non houbéramos deixado pasar o plazo, houberámonos adherido. Esa é a diferencia. E despois non desvíen os temas, céntrense no que estamos debatindo. Ustedes conseguirían unha subvención ou teñen aí o proxecto en marcha ou que este queira. Pero non vendan fume, non é incompatible que ustedes sean, co Concello de Lalín sea beneficiado dunha subvención
con que non teñen a electricidade contratada. Non é incompatible unha cousa e a outra. E nós non manexamos o pensar da xente, iso fano moi ben vostedes. Nós aquí vimos a decir verdades, non a manipular a ninguén, cousa que vostedes queren ocultar os datos. Porque se usted houbera dito na súa exposición, xa estaba, ou non lo houbera dito nas comisións, como lle preguntamos tanto a Raquel como a vostede, porque había ese desfase. E non nos lo contestaron. E as comisións son a porta cerrada. Cometemos erros, todos. Eu a primeira. Pero é honesto tamén reconocelo. E non querer desviar o debate acusando aos demais, porque estaban en plazo para facelo. E o contrato de mantemento tiñano vixente. Teñen unhas bases, sáqueno. E non despilfarren os cartos dos lalinenses. Grazas. Ben, mire, señora Varela, vostede como concelleira de Facenda foi do peor que houbo como concelleiros en esta casa no mandato, porque non fixo, mire, fixo un presuposto, fixo un orzamento. Queixase de que non facemos orzamentos. Mire, fixo un orzamento en 4 anos, orzamento e medio en 4 anos, orzamento e medio en 4 anos. Mire, nós imos facer 4 orzamentos, nós en 4 anos imos facer 4 orzamentos. Sabe por qué? Porque non fixémolo do 20, pero tuvemos que fazer o do 19, que era a responsabilidade de vostedes. Nós aprobamos o orzamento do 19 en diciembre, cando tiña que estar aprobado por vostedes desde o día 1 de xaneiro. Por lo tanto, pola súa incompetencia da súa concelleiría, non ten presuposto este Concello o ano 19. Por lo tanto, non ten presuposto este Concello gracias á brillante capacidade do cuatripartito. Mire, non nos dé clases do que vostedes facían mal. Mire, a diferencia de vostedes, se algo se vai notar nesta casa, é que cando remate este mandato vai estar unha obra feita histórica no que toca a forro enerxético. E sabe unha cousa? Vamos a forrar, pero obviamente quedarálle por do seguinte mandato, cando termine este mandato, vamos a forrar do orden de 300.000 euros diarios en electricidade, despois de haber posto todo novo. Vamos a poñer as luminarias todas novas, 9.000 puntos de luz, todos novos. Vamos a cambiar a electricidade de todos os edificios, todas novas para luces moito máis eficientes. E vamos a solicitar aínda, a parte dos 8 millóns que hai de subvención, dos que nos dan 6,5 millóns de euros, aínda vamos a solicitar unha subvención máis para os edificios públicos. E mire, estamos ahora mesmo para axudicar o pliego, a construción do pliego de o aforro enerxético. E mire, se algo non nos poden dar clase é neso. Mire, vostede tiñan todos a mitad dos chismes caducados. Mire, no Larín Arena, di Mabelino, o mantemento era do ano 2015, acabaron o contrato das alarmas de seguridade de incendio e non fixeron nada. Cascou e tivemos que arranxalos aínda nós 4 anos despois, e cascou no ano 15, Na sala de musculación acabouse o contrato no ano 16, e cando chegamos había varias máquinas paradas e hoxe funcionan todas e temos 100.000 euros do plan concellos para renovar as que faltan. Arrasaronse as placas solares que estiñan paradas todas, polo tanto non tiñan eficiencia ninguna enerxética, e arranxáronse as camas e o teito de luces do spa. Por lo tanto, mire, vostedes tiñan a mitad en electricidade, tiñan o que teñanos tamén caducado. Por lo tanto, ustedes deixaron caducar absolutamente todo. E nos tuvemos que, pouco a pouco, irlo contratando. En isto da enerxía, sí é certo que chama a atención que suba tanto a luz, pero precisamente estamos traballando en que, despois de poñer todo novo por un importe cercano, eu calculo que máis de 10 millóns de euros, por un importe cercano a máis de 10 millóns de euros, que espero quitalos de subvención unha gran parte, por un importe cercano a máis de 100 millóns de euros, despois de cambiar toda a instalación, os cuadros eléctricos, as luminarias, poñer estas eficientes, despois deso, imos pasar a pagar, imos facer unha S, e imos pasar a pagar, como outros concellos de España, pois aproximadamente entre 200 e 300.000 euros menos ao ano do que pagamos actualmente. É dicir, que o goberno que entre en maio do 2023 terá de fondos propios a maiores do orden de 3 por 4, 12, 1.200.000 euros máis para facer con eles o que lle pete, o que lle dé a gana. E iso vai ser pola xestión do noso goberno, que solicitamos unha subvención que vamos a solicitar outra e que vamos a fazer unha inversión histórica no que toca a toda a enerxía. Aquí, cando se funda unha luz en Zobra
ou se funda unha luz deste óculo, ou se funda unha luz de calquer teleclub, vai non arreglar unha empresa, vai haber unha sola empresa que arregle todo eso e que nos imos pagar menos do que estamos pagando agora, pero con todo novo. Así que, xusto en electricidade, no que toca consumo enerxético, non nos gusta que encima que nos torpeden o que estamos facendo. Porque, oye, eses 125.000 euros que se maten de luz, ou 150, que vai a esta modificación de decreto, pois eu asegurolle que nós non enchufamos nada que non deberamos, Eso aseguro eu. Así que vamos a votalo. Votos en contra. Non que foi a última intervención miña, vostede xa interveu dúas. Non, Teresa. Se vostede intervén, teño que volver a intervir eu. É moi breve. E pido que cando se introduzcan elementos novos que o fagan no primeiro punto, porque nós aquí tuvemos un punto de recoñecemento extrajudicial de facturas. Entonces sería cando o señor Avelino tiña que lle haber mandado eso. Eu contestaríalle, porque onde están eses contratos que ele di que están publicados? Ben. Porque como contratos menores tamén fixemos nós. Mire, Entonces, o que vamos facer, o que vamos facer é no apartado de regos e preguntas, pregunte o que queira, non hai ningún problema, faltaría máis. O que si lle digo é que en eficiencia enerxética vamos ser dos mellores concellos de España cando termine este mandato, non de Galicia, de España, e demostraremoslo, o momento demostras andando. Mire, cando pasen 4 anos nos faremos un balance do noso, e despois vostedes reclámenos, pero estánnos criticando que non somos incapaces cando vostedes fixeron en 4 anos a mitad dos presupostos que tiñan que facer, dous ou un. Dous ou un. Nós imos facer 4 anos, 4 presupostos, porque un ano tivemos que facer o seu. Ben, vamos a votalo. Votos en contra. Votos en contra a oposición. Abstencións, non hai. A favor, o grupo de goberno. Imos co punto seguinte. Pacto de horas complementarias do contrato de traballo indefinido a tempo parcial do arquitecto municipal. Ben, cando houve cambio de goberno, foron varios o que ocorreu aquí con respecto ao arquitecto municipal é que non se seguiu contando cos seus servizos. Este arquitecto reclamou, o xulgado lle deu a razón, logo o concelleiro líder do PSOE, o teniente alcalde, lexos de indemnizalo e polo tanto que quedara na casa. O que fixo é contar con el, porque lle conviña, porque obviamente era necesario. Polo tanto, eu creo que con inteligencia, cando houve a sentencia de admisión, o goberno local admiteuno porque eu que cuestione a figura de Javier Bugallo é porque non coñece como funciona o urbanismo. Pois, ao final, despois de un tempo, pois deronse conta de que contando con Javier Bugallo podían andar moito mellor as cousas do urbanismo, como así foi, porque senón ainda lle andarían peor do que lle anduveron, e así eu creo que lle anduveron razonablemente normales, polo menos. Este expediente o que queremos é aumentar as horas que lle dedica a este Concello, despois de vostedes non lle renovar e despois ter a lucidez de que cando houve fallo, en vez de indemnizalo, admitilo, pois creo que o arquitecto municipal pois creo que cumpleu francamente ca súa labor, e se estuvera aquí Nicolás González Casares podría dicir si sí ou si non. E, sin dúda, dicirlles que Javier Bugallo é unha das pezas fundamentais do funcionamento do Departamento de Urbanismo. Non teña ninguna dúda. Eu, ahora mesmo, cando estamos negociando a ampliación á cuarta fase do Lalín 2000, elevo conmigo a todas esas reunións porque, sin dúbida, se non fora por el, teríamos que ter un asesoramento externo porque non seríamos capaces nesta casa de sacar a parte que nos toca o Concello deso que estamos preparando agora da modificación do proxecto de sectorización. Por tanto, ese é o motivo polo que se lle amplían as horas. Agora vai ter 3/4 partes de dedicación, porque non permite ter máis, porque se permitiran ter máis, obviamente, pois, a mí gustaríame que estuvera a tempo total, pero non é posible que este a tempo total, e, polo tanto, o que nos dicen é que o máximo que se lle pode dar a este empregado municipal é 3/4 partes. Ese é o que propoñemos hoxe aquí, e dicirlles que a maiores
pois, supoño que xa saben, o arquitecto municipal titular pois aprobou a oposición noutro concello, co cal vaise daqui. Eu supoño que no plazo de 15 días, polo tanto, quedámonos sin Martín e quedámonos, en vez de 2 arquitectos, cun arquitecto municipal, que, bueno, eu creo que podría chegar, pero, en todo caso, pois é unha necesidade aínda a maiores, porque agora mesmo pois quedáramos, o Departamento de Urbanismo quedanos coxo, porque queda un aparellador, que aparte dos inspectores de obra, queda un aparellador, un técnico de Administración General e Martín, pois, que se vai, e Bugallo. Por lo tanto, sin dúbida, consideramos que é unha peza necesaria neste momento e é un motivo polo que imos ao máximo que nos permita a lei, que, como digo, se nos permitira o 100%, sin dúbida, eu propoñería que se lle dera. Moitas gracias. Turno para intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Eu estou moi sorprendido de por que non está a interventora neste pleno. Bueno, porque lle dei o permiso á interventora, dei o permiso porque está preparando o orzamento. Levamos 15 días traballando mañás e tardes para preparar o orzamento. Entón, bueno, a interventora fixo un informe por escrito. Non é porque non queira estar, é porque precisamente estamos preparando un pleno que a ver se podemos ter o día 20. Eu creo que debía estar, eu voume referir a ela e como me vou referir a ela, tamén aviso para que ela estivera e poda, entendo que é a súa obrigación, contestar o que a oposición poda plantexar. En todo caso, nós tamén pedimos nas comisións informativas ao conxunto da oposición un informe do secretario que entendo que non se fixo porque carecemos nel neste momento. Tamén quería saber iso antes de intervir. Non se fixo porque o secretario, estamos sin secretario, que esta semana colleu unha de vacacións, porque tiña dereito a ela. E o secretario accidental... O secretario accidental, pero o secretario é o secretario. Ben, continúen a intervención, por favor. Ustedes fagan a súa intervención, digan o que queren decir, e eu xa direi tamén o que estimo oportuno. Correcto, pero entendo está aí o secretario accidental, eu quero escoitar porque non se fixo o informe que lle solicitamos e que máis están obrigados a facer. Ustedes, os informes que soliciten, cando veño o secretario, farallos que teña que lle facer, de acordo ca lei, non se preocupe. Bueno, pois nada. Entón, isto irá sin un informe do secretario, vai? A min díceme que é suficiente, ten informe de intervención, ten informe do jefe do Departamento de Urbanismo favorable, ten informe de intervención e ten informe do jefe de persoal, punto. A mí díceme que é suficiente e eu tiro para diante. Eu asegurolle que con nós estas normas non eran... Eu teño unha sensación, sin que cambiara a legislación, desde que pasamos do goberno á oposición, a que cambiaron as normas, insisto, sin cambiar a legislación, que é algo que me ten bastante descolocado. Non digo en caso concreto, pero digo a aplicación para outros casos. Por lo tanto, o que antes non valía, agora os técnicos o validan. Entón, tenme alucinado. E como me ten alucinado, teño que dicir que nos estamos totalmente en contra da aprobación deste punto. E estamos en contra non por personalizar na persoa, que efectivamente eu non teño nada que decir ao respecto como profesional, faltaría máis, pero sí englobando no contexto que entendo que hai que facelo, non? Mire, vostedes levaron isto a mesa de negociación únicamente con carácter exclusivamente informativo e onde nesa mesa de negociación non se aportou ningún informe, nin do secretario, nin da interventora. Curiosamente, o informe da interventora, por iso, insisto, gustaríame que estivera aquí, aparece asinado o mesmo día das comisións informativas, non previamente, senón o pasado luns. Insisto, non sei, obviamente, pedimos que se faga un informe por parte do secretario porque entendemos que se antes era necesario, agora, ainda que goberne o Partido Popular, será exactamente igual de necesario. Entón, queremos saber cal é a valoración dos técnicos. Igual modifica cando un goberno goberna outro, pois cambia, non, os requisitos. Pero eu penso que non, evidentemente, que non é así. E entendemos que tamén aquí o que haberá que facer, por iso digo que hai que englobalo no contexto,
ten este Concello, non? E, claro, para vostedes, eu non digo que non sexa necesario que haxa carencia de persoal, faltaría máis, claro que hai, pero es que hai aquí e en todos os departamentos deste Concello. E por que neste caso sí e no resto de todo o Concello non? Claro, porque, é que iso é a cuestión, porque para este vale unha contratación, bueno, pois desa forma, de facer un contrato amigable, nunca mellor dito, pero para o resto dos departamentos do Concello non. Hai algún, con estes criterios que asinan os informes que aparecen neste expediente, hai algún departamento desta casa que non se adapte a esos informes? Claro, exactamente o mesmo. Valería para calquer departamento. Entón, por que aquí sí e nos outros casos non? Porque para aquí hai cartos, que é unha importante contratación, por certo, de aumento de orzamento. E para, obviamente, todos os cartos que hai pendientes para os traballadores desta casa, como son dietas que siguen pendientes, como horas extras, de xente que, desde logo, ten feito moitísimo traballo desinteresadamente, resulta que non se lle abona, e para outra xente nin hai estreiteces económicas, nin, desde logo, hai plazos, faltaría máis. E a legislación? Para que non la pasamos e temos informes que antes non había e que antes, desde logo, aseguraban que non se podían facer. E que, claro, que o secretario non informe, pois permitídeme que a nós nos faga dubidar aínda máis do que é a idoneidade desta contratación, non? Hai, insisto, tamén indemnizacións derivadas das denuncias nos xulgados de traballadores sin abonar, pero iso evidentemente non lles corre presa, nin desde logo para vostedes é prioritario, non? Nos entendemos que teñen que ter unha visión, obviamente a solución está na RPT, eu aí non lles aporto luz ao tema, pero o que hai que ter é unha visión global, o que hai que ter é unha defensa do conxunto dos departamentos desta casa e que non só, porque ten un tufillo bastante sospeitoso, insisto, non só con un grupo moi reducido e escollido de xente que se fagan estas cuestións e, precisamente, para outros departamentos, que, insisto, os informes que aparecen neste expediente, cambiamos o nome do departamento e poñemos outro nome e vale exactamente igual. Por tanto, é a gran contradición e o que a nós, desde logo, nos fai a non apoiar en absoluto esta contratación, como a queren facer. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Ben, antes de nada, decir que levamos 7 temas seguidos económicos e, ademais, de importancia, non só os expedientes de modificación de créditos, sino modificacións de ordenanzas, etc., e, por primeira vez, non sei se diría casi na historia, salvo causa de fuerza maior, non está presente a interventora neste caso. Eso non é de recibo. Non é de recibo. Entrando no tema máis, hai documentos no expediente que son absolutamente extemporáneos e, polo tanto, xa non poden considerarse válidos. Temos un informe de necesidade que é exactamente de hai 13 meses. As necesidades de hai 13 meses poderon cambiar, ser moito peores ou moito mellores, ou que fora. Ese documento non debe ter validez ninguna. O informe do técnico, o informe de personal, do técnico de personal, o informe xurídico é tamén de hai 13 meses. E daquelas, ainda non se coñecía unha consulta que se fixo ao consultor dos ayuntamientos que contradí totalmente ese informe. E logo hai varios documentos máis que son de xaneiro deste ano, de hai 8 meses. Que pasou con este expediente realmente? Que está pasando con este expediente? E onde está o informe de Secretaría solicitado en tempo e forma por a cuarta parte dos concelleiros deste Concello e que, polo tanto, tiña que estar para o Pleno? Hai un secretario accidental e, polo tanto, terá que cumprir a labor de secretario. Entón, isto é realmente inadmisible. E logo, faltan documentos moi relevantes no expediente para poder adoptar un acordo con coñecemento de causa. O contrato administrativo inicial, que non era un contrato laboral, era un contrato cunha empresa, a administrativo inicial desta persona, que ahora se lle pretende ampliar a xornada,
onde está? Tiña que estar aquí para saber exactamente cales eran as bases desa contratación, que horario estaba aí estipulado. E logo hai unha sentencia que convierte o que inicialmente, digamos, era un empresario, un autónomo, a relación convertía en laboral e pasa a ser laboral indefinido, e esa sentencia debería estar para ter coñecemento de causa tamén no expediente e non o está. Os informes que están da concelleira delegada de Urbanismo, repito que é de setembro do 2019, polo tanto está absolutamente fora de todo, vamos, absolutamente extemporáneo. O do xefe de servicio, como xa dixemos, tamén é de setembro de 2019 e contradí totalmente o resultado desa consulta que se fixo sobre este tema al consultor de los ayuntamientos. Por lo tanto, debería haber un novo informe, ou ben ratificando o anterior, ou ben rectificando no que procederá. O do xefe de servicio de urbanismo considera necesario o aumento de horas, como pasa en moitísimos departamentos, seguramente, pero tamén di por dúas veces sempre que se axuste a dereito. Sempre que se axuste a dereito. E do informe de intervención non podemos falar porque non está ela, pero fala dunha consulta que non está no expediente, porque a consulta que era se refire fala da negociación ca mesa sindical ou do cargo plenario, e a consulta a que eu me estou referindo, nos vamos a referir ahora rapidamente, non ten nada que ver nin coa aprobación por o pleno, nin coa mesa de negociación. Por lo tanto, gustaríanos saber a que consulta se refire ela. En calquera caso, a interventora non fai ningunha referencia tampouco, ninguén fai ningunha referencia ao resultado desa consulta que contradí totalmente o que di claramente que eso non se pode facer. Esa consulta, entramos nela, que foi contestada xa hai 9 meses, en xaneiro deste ano, figura no expediente e di claramente que estamos nunha administración pública onde o acceso á mesma require a concorrencia dos principios de igualdade, mérito e capacidade. E iso obríganos a plantexar a posible conculcación de tales principios coa modificación a posteriori da xornada dun traballador que originalmente, no momento da súa contratación, ou neste caso, no momento en que se lle recoñeceron xudicialmente a súa condición de indefinido, tiña atribuída unha xornada máis pequena. Se se definiu este posto de traballo nas bases hasta ese punto, non é posible realizar as ampliacións, porque se vulnerarían as normas sobre publicidade, xa que o contrato ofrecido no seu día sería distinto do que posteriormente agora se quere firmar co traballador. Di que non se pode facer, pero aquí todo o mundo, non sei onde está, onde quere estar, pasa olímpicamente, non se fai ningunha referencia a isto, e ademais, teño entendido, que había tamén algún informe máis de técnicos desta casa, de técnicos cualificados desta casa, que dicían tamén radicalmente que non se podía facer este aumento. Entón, pedímoslle formalmente outra vez á Presidencia que retire este punto da orden do día, porque, ademais, non temos, faltanos documentación básica e fundamental para poder tomar unha decisión. Senón, lóxicamente, o noso voto vai a ser en contra. Empezaron con isto en setembro do ano pasado e non debe ter tanta urxencia, por lo tanto non habrá ningún problema en deixalo sobre a mesa. Isto é unha administración pública, ainda que ustedes sempre a consideraron unha empresa, a súa empresa privada. Claro, a mellor había que recordar as dúcias de traballadores e traballadoras que houve que facer indefinidos por sentencia judicial accedendo a postos deste Concello por medios absolutamente alleos aos principios que deberían ser inviolables de publicidade, igualdade, mérito e capacidade. E iso, ustedes teñen un pasado que, desde logo, non é moi brillante. E, de momento, nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ben, voume dirigir para empezar esta intervención ao señor secretario accidental. Vostede, como secretario accidental, está suplindo as funcións do secretario. Pódeme responder a isto? Sí, claro. Moi ben. Usted fixo... Por decreto. Vale. Efectuou a convocatoria. Correcto. Entonces, se non solicitamos o informe, por que vostede non realizou o informe? Bueno, eu non conozco este tema, nin tuve tempo tampouco para facer eso. Perdone, os informes señor fanse en secretario. 10 días. Hai prazo de 10 días para facelo, por tanto, a cuestión sería... Señor secretario, mire, vamos a ver. Lles gusta ou non lles gusta, o pleno dirixo eu. Vostede ten un turno de intervención, interveña, digo o que queira,
E xa lle darei os turnos de intervención cando estime oportuno o secretario ou non. Así que, por favor, faga a súa intervención, diga o que teña que decir e despois xa lle contestarei. Moitas gracias, señor alcalde, pola súa intervención. Deixou usted públicamente manifesta a súa forma de actuar, de que nos quere vetar o acceso aos técnicos que deben ser independentes dos políticos. A función técnica é totalmente independente da política. Teñen que facer e efectuar as directrices que se lle marca polo goberno, pero vostede quere amordazar negando informes dos técnicos ou impedindo que os técnicos non os conteste. Por iso tamén usted, de motu propio, decideu que non estuvera a interventora. Entonces, cando me corta é porque lle estaba molestando o que lle estaba preguntando de forma correcta e o señor secretario accidental me estaba contestando moi educadamente, cousa que lle agradezco. Pero está ben que o pobo de Lalín vexa a seu modo de actuar. Nós non temos nada que decir do técnico. Todo o contrario. Nós o problema que temos e que vemos aquí é de problema de legalidade. Entonces, por eso pedíamos o informe do secretario, porque nos xa se intentou ampliar en algún momento, e o señor secretario sempre nos dixo que non se podía facer, que legalmente non tiña cabida. Entonces, queríamos demostrar por que antes non e agora sí. Por eso ven ese problema, é dicir, despois, sorpréndeme o que a señora concejala ahora de Facenda firma un informe no que basan o inicio deste procedimento, no que din que hai carga de traballo. Carga de traballo hai non en todos os departamentos, sobre todo no que vostede está levando agora, no de Facenda, co cual espero que tamén reforce ese departamento. Fidel fai unha consulta o 28 de xaneiro, vostede, o técnico de persoal, informa o 27 de setembro. A raíz desta consulta non volve facer un novo informe, non a ten en conta. Entonces, tráenos, cando nas comisións nos dixo que iba isto fora do orden do día, díxonos que era acomodación en conta. Entonces, cando entramos no tema, vemos que a proposta da concelleira é que témolo que aprobar no pleno, non é unha dación en conta. Entonces, temos a interventora que no seu informe fai mención a que hai que modificar a RPT e tamén nos di que a concelleira que firma a proposta di que isto vai ser algo temporal. Cando algo ten un ítem temporal, fai o inicio e o remate. Aquí non hai ítem final, só hai ítem inicial. O único que di é a adenda que lle pretenden engadir ao contrato é que o funcionario pode rescindir isto solicitando con 15 días de antelación, pero non di que ítem temporal vai ter esta vixencia. As dúdas sobre a legalidade tamén veñen no noso lado, porque como xa fixamos as consultas no noso mandato e nos dixeron que non era posible, por iso pedíamos este informe que reitero, e que entendo que debíamos ter, porque se solicitou en comisións ya un asunto que vai a pleno e non se retirou da orde do día, co cual o informe tiña que vir, senón había que isto pospoñelo a outro pleno posterior, porque non estamos solicitando un informe sobre un tema que non está incluído no orden do día. A consulta de Modelora que di que se lle plantean serias dúdas, co cual como queren que nós, sin os informes pertinentes, poidamos votar isto a favor. Grazas. Moitas gracias. É que eu non lles pido que o voten a favor, señora Varela. Non llo pido, Vostedes fagan o que estimen oportuno. Non llo estou pedindo para nada, E máis, como comprenderá, cada un é dono do seu voto. Nós somos donos do noso e vostedes son donos do seu. Mira unha cousa, pínteno como queiran, pero aquí o que subyace está claro o que é. O que subyace neste asunto está claro. E mire, teñen todo o dereito do mundo a facer o que estimen oportuno e a reclamar o que estimen oportuno, están no seu dereito. E obviamente non vou ser eu, nin teño capacidade, nin quero que enllo conculque. Ahora ben, a miña obligación como alcalde é arreglar o funcionamento desta casa, que a vostedes parece que lles escoce bastante. Que ocorre? Eu teño unhas resortes legales aos que me teño que coller. E eu, desde logo, asesorome polos técnicos. Eu só traigo aquí porque me din que se pode facer. Se non, non traía aquí. Eso aseguro yo que non o traía aquí.
Por lo tanto, con respecto ao informe do secretario, señor Fernández Vázquez, sabe vostede que está cheo de repetir o secretario que ten 10 días para facelo. Vale? E o secretario colleu esta semana de vacacións, vale? Porque tiña direito a collela. Porque tiña direito a collela, é unha semana mala, pudo coller outra, pero está no seu direito a coller esta. E pudo coller outra, porque sí que lle faltaba unha semana de vacacións, porque no mes de agosto tuvo que vir unha semana. Entón, faltaba a semana, e veu, e colleu esta. Bueno, é unha semana que hai máis traballo, porque houve comisións informativas, houve pleno, houve consorcio do patronato, houve un montoncísimo de traballo, que tuvo que apandar con el o secretario accidental. Vale? Eu creo que, a mellor, se cadra non foi o mellor momento de coller as vacacións do secretario. Probablemente. Pero está no seu dereito. Así que eu respeto. Faltaría máis. Eu só digo que as necesidades dos servicios son as que son. E pouco a pouco, ímolas ir arreglando, pouco a pouco. Mire, ahora mesmo márchase Martín o arquitecto titular. Quedamos en chasis en urbanismo. Claro, a vostedes non lles importa, porque é máis, ás veces dá a sensación de que lles guste que isto non funcione para podernos criticar. Bueno, mire, Bugallo é unha peza fundamental para min, para o funcionamento desta casa no que toca ao urbanismo, máxima hora que estamos a piques preparando a documentación para axudicar por parte da Xunta de Galicia o CIS máis a cuarta fase do polígono, máis os desenrolos urbanísticos, máis se hai anuncio outra cousa. Anuncio outra cousa. Que temos que, teño na miña intención, modificar o Plan Xeral de Ordenación Urbana. Leva aprobado desde o ano 99, foi un gran plan, pero hai que adaptalo á lei, á última, xa pasaron 2 leis, hai que adaptalo, temos que nos meter. Reformar un plan, saben cantos plans se fixeron en toda a democracia? O do 99. O do 99. Por certo, señor Fernández Vázquez, ben que piaba vostede polo Plan Xeral. Por 99 fixo o único plan da democracia. Por lo tanto, é hora de reformalo. Quen mellor para reformalo que este aquí con nos asesorándonos que o pai da criatura? Sin dúbida, é o mellor, con moito. Non é o mellor de la liña, é o mellor de Galicia. Además, recórdolle que este señor é un luxo asiático telo aquí. Porque recórdolle que este señor estuvo a punto de Xosé Cuíña, para descanse, nomealo director xeral de urbanismo. Co consiguiente cabreo meu porque mo quitaba. E ten capacidade, eu vexo cando vamos a unha reunión da Xunta, con todos os respectos, é unha autoridade falando diante dos técnicos da Xunta, e todo o coñecen e todo o respetan. E cando el di, mira, ahora mesmo no plan xeral da cuarta fase do Lalín 2000, para arrancalo, tuvemos as dificultades normales de algo que quedou parado aí desde o ano 14, desde o ano 13. Entón, tuvemos as dificultades normales. Gracias a Bugallo, tamén, obviamente, con boa vontade por parte da Xunta, pero gracias a Bugallo. Entón, non, é dicir, non sexades, non lle puñades, non queirades buscar 3 pesos ao gato. Eu o que quero é que, obviamente, que sea legal, pero necesitamos que funcione, que Bugallo poida estar aquí. Claro, a mí xa me gustaría que estuvera a tempo total. A mí xa me gustaría, pero é que ahora mesmo encima xuntas a fame carganas de comer. O Departamento de Urbanismo queda no chasis, queda un aparejador para informar todo. E temos a Bugallo, semana sí e semana non. E agora, polo menos, temos 3 semanas sí e unha non. E outro arquitecto que estaba a tempo total, márchase. Entón, nós temos que darlle salida. Ou queren que volva a haber un atasco monumental en urbanismo? Agora, gracias a Dios, non hai. Hai algo de atasco, pero monumental non. Por lo tanto, nós queremos solucionar os problemas. E miren, eu xa sei que noutros departamentos tamén, dicía o Bloque Nacionalista Galego, o señor Vilariño, que hai tamén dificultades. Iremos traendo pouco a pouco. Hai algúns departamentos onde poidamos mellorar o funcionamento, vámoslo traer, vai vir ao pleno, non se preocupe que vámoslo traer ao pleno. E van vir máis cousas como esta a pleno. E vou na razonar. E vou na razonar, basicamente, na parte jurídica non a podo razonar, porque non son quen, nin sei, nin pretendo. Pero vámoslo a razonar na parte da necesidade. A necesidade, eu vou demostrar que hai necesidade. En urbanismo hai necesidade para a Plaza de Bugallo, sin dúbida. É que se marcha Bugallo ahora mesmo e marchouse outro arquitecto, podemos pechar o chiringuito. Eso non o quero permitir. Por lo tanto, si andábamos xeme, metémolo, non metémolo para este pleno, metémolo para outro, metémolo para tal, pumba. E resulta que me comunican de Ribeira que Martín aprobou ali a oposición.
Bueno, o cal, en hora boa para el. Entón, xa xuntouse a fame que as ganas de comer. Ben, en definitiva, que, a ver, cando veña o secretario, se queren, pois falamos con ele que elabore o correspondiente informe, se é necesario, que o elabore. Eu non digo que non o elabore, pero eu que lles digo é que a necesidade que temos agora é imperiosa. Mire, isto vais a arreglar que a RPT, porque na RPT, cando dotemos como hai que dotar o Concello, en teoría queda arreglado, co cal o mellor xa non fai falta este servizo. Pero a RPT aínda vai tardar un ano máis ou menos en aprobarse. E logo hai que implementala. Por lo tanto, claro, largo me lo fiáis, cando tal pasou a legislatura. Eu non quero que pase o mandato. Por lo tanto, é un tema de necesidade imperiosa, imperiosa. Se non a mitad dos proxectos que temos entre mau, non nos daríamos executado. Pero, bueno, esa é a responsabilidade de cada un. Por lo tanto, bueno, aquí hai 3 informes, poden opinar vostedes o que queiran. A min dixeronme que eran suficientes con estes 3 informes, que chegaban, e por eso o someto ao pleno, que é un tolo, non son. A mí se me dixeran que non chegaban, xa non o traio ao pleno. Por lo tanto, ese é polo que o traigo. Moitas gracias, pídolles brevedade na segunda intervención, e tamén eu serei. Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, a ver, eu non quixen, xa llo dixen, pivotar o problema deste punto sobre a persoa de Bugallo. Vostede parece que só ten un argumento da súa do seu currículum, non? Que, bueno, non vou entrar aí, pero que, en todo caso, é un problema de conxunto do que os traballadores do Concello, insisto, e un problema do conxunto deles. E un problema tamén de forma e de fondo, e un problema que, como vostede admite, non vai justificar a parte xurídica, faltaría máis. Claro que non, ni nós o pedimos, pero que sí que o pedimos é que haxa un informe que, ao noso entender, é fundamental, imprescindible, como o do secretario, que nos negan que este informe poidamos telo. Pois falo claro, a min que o secretario colla esta semana vacacións, bueno, pois me parece unha coincidencia curiosa, máis alá da carga de traballo, non? Que o secretario accidental alegue que hai 10 días para facer isto, pois tamén me parece outro sumatorio de curiosidades para non ter este informe, non? Entón, cando non hai vontade de facer un informe, e eu entendo, claro, que o accidental non se como o marrón de facer o que non fai o titular, claro, pois é evidente que vamos a un punto de orde do día con dúbidas legais e que carecemos da documentación precisa, non? E, insisto, acaban de admitir que o de Martín, que eu entendo que ademais é unha perda importante para esta casa, polo bo profesional que é, claro, sabíano despois, quero dicir que con esta contratación estaban a posteriori, con esta contratación xa estaban facéndoa antes de coñecer que Martín aprobara... Por suposto, se me entendeu eso, entendeume mal. Claro, non, se o dixo claro, non digo que se escapara, digo que o dixo claramente. Entón, o que quero dicir eu con isto é que efectivamente non é un problema de que o que hai agora a aprobar a súa praza en Ribeira, sino que xa algo que tiñan pensado, polo tanto, que aínda nos preocupa máis, porque neste departamento e con esta persoa así, e noutros departamentos que, insisto, teñen como mínimo o mesmo problema, non haxa nin esta sensibilidade, nin esta urxencia, e en termos, obviamente, laborais, non, de cuestións que hai que abonar aos funcionarios ou aos traballadores desta casa, pois tampouco haxa esa urxencia, non? Entón, a ver, eu creo que non poden tratar sectariamente ou por partes o que é o tema laboral desta casa. Gracias. Partido Socialista? Brevemente, aquí, como xa se dixo, por menos da oposición, non se está falando da capacidade de ninguén, eso non se discute, ni se recoñece ni se discute, o sea, que iso é un tema que non ten nada que ver aquí nestes momentos. Tampouco lle botamos en cara que a obriga que ten vostede digamos, de arreglar o funcionamento do Concello, como dixo, que iso é a súa función. Agora, unha cousa é arreglar o funcionamento do Concello e procurar que funcione ben, e outra cousa é facelo ilegalmente.
E aquí hai todas as dúdas legais neste tema, porque hai unha consulta que é moi clara, e esa consulta non a pideu nin o Partido Socialista, nin ningún outro grupo da oposición. Esa consta aí no expediente porque a pediu o anterior interventor. E, ademais, hasta a firma del tamén a parte. E o consultor dos ayuntamientos non será sospeitoso de estar contra o Concello da Lalín, que é, ademais, o que lle está pagando a suscripción. O sea que... Entón, hai unhas dúbidas, pero moi fortes, de legalidade do tema. E, ademais, falta documentación. O informe que se solicitou, e logo hai outros informes que son de hai 13 meses, que xa non ten ningún sentido. E o informe xurídico, entre comillas, do xefe de persoal é un informe que contradí totalmente, tamén feito hai 13 meses, e non ten para nada en conta o resultado desta consulta. A vista desta consulta, do seu resultado, teria que facerse un novo informe ratificándose no anterior ou rectificando o anterior. E con todas estas dúbidas, os concelleiros non temos elementos suficientes para poder votar. E, polo tanto, ten que deixarse sobre a mesa. E volvo a insistir outra vez. Gracias, Cristóbal. Turno para Compromiso. Ahora nesto. Ben, eu quero, porque teño dúbidas sobre a nulidade deste acordo que pode tomar en este momento a... No, pero prefiro que me atenda, eu espero encantado, non se preocupe. Ben, o artigo 3.3 do Real Decreto 128/2018, que di que se exige la emisión del informe a petición de los miembros de la corporación, que lo solicite un tercio de los miembros de la misma. Creo que é o caso aquí, que el asunto vaya a ser tratado en la sesión de un órgano colegiado de la corporación. Creo que é o caso aquí, que se solicite con antelación suficiente la celebración de la sesión en que hubiere de tratarse el asunto correspondiente. Isto trouxeron vostedes por urxencia, e, polo tanto, nós consideramos que ao non traer este informe están incurrindo. Eu non sei se unha causa de nulidade deste posible acordo. Supoño que non lle vou pedir ao señor secretario accidental que se pronuncie en este sentido, porque seguramente eu, se fose el, escaquearíame de dar unha resposta concreta. Se fose eu, digo. Polo tanto, teño dúbidas razonables sobre a nulidade de tomar un acordo en este sentido. Isto, punto 1. Punto 2. Antes dixo que nós no seu momento non lle quixemos renovar o contrato a Javier Bugallo e que despois, en vista de non sei que, botámonos atrás e renovámoslle. Vostede sabe que isto é absolutamente incerto, absolutamente incerto, porque eu, primeiro, sabe da miña boa relación con Javier Bugallo, a miña estima, a súa capacidade e profesionalidade, e, sobre todo, que nos acaba de montón de entuertos desde o punto de vista urbanístico en este Concello. E dimos voltas e voltas para buscar unha fórmula para poder que Javier Bugallo seguise traballando en esta casa, non? E, ao final, o que nos ofreceron, como decía vostede antes, os técnicos, era a posibilidade de que fixera a media xornada, por así decirlo. Unha semana estaba en España e outra semana estaba traballando aquí no Concello de Lalín. En España refírome a Madrid. No Concello de Lalín. E asegúrolle, e aparte que vostede sabe máis que de sobra, que calquera que este no sillón da alcaldía, a unha persoa da capacidade de Javier Bugallo a quere ter traballando no Concello de Lalín para sacar adiante os temas. E que o señor secretario está dicindo que eu non quería ter a Javier Bugallo en esta casa. É capaz de decirme a cara isto a min, mirándome os ollos? Eu creo que non é capaz de decirme isto, porque o teño clarísimo. O que dixo vostede antes de que o querían levar para a Xunta de Galicia é exactamente verdade. Absolutamente verdade. Sei a consideración que se ten na Xunta de Galicia de Javier Bugallo. É así como di vostede, non? Por lo tanto, tontos ou parvos non seríamos o goberno anterior. Evidentemente, se se ten pensado tocar o pexón, non hai en toda España unha persona máis axeitada para que este ao fronte do tema que quen fixo o pexón. Faltaría máis. Ata aí chegamos. E a mí non me inclúa en sacos que vostede di que estamos desexando que haxa problemas en departamentos con urbanismo para non poder sacar os temas. Iso é absolutamente mentira. E creo que moitos temas que vostede máis eu sabemos, estou mostrando a miña absoluta lealdade co goberno de Lalín en temas que eu creo que teñen que estar por riba
da disputa entre os partidos políticos. E Marcha Martín, que é un técnico de primeirísima, eu sei que hai moitos estudios de arquitectura e promotores locales que van a estar contentos, igual que no seu momento iban a estar contentos cando marchou Prego, pero sempre chega alguén máis que o que ten que facer é cinguirse a realidade urbanística do povo, e pensan que cando marcha un que parece que é especialmente duro, que vai chegar outro que é especialmente blando, e casi nunca pasa isto, verdade, señor Crespo? Esta é a historia deste Concello. Polo tanto, a nós, o que nos molesta a Compromiso é que nós buscamos todos os vericuatos legais posibles para que estivese aquí en plena xornada Javier Bugallo, díxenos que non era posible, e o que nos molesta é que agora haxa a posibilidade de tomar un acordo en este sentido do que nós temos serias dúbidas sobre a súa legalidade. No fondo, no resultante final desto, alegrámonos que alguén desa capacidade este a servicio dos veciños e veciñas de Lalín. Do que non nos alegramos tanto é do que parece ser que dobles varas de medir a hora de efectuar informes a un goberno e a outro. Moitas gracias. Pois para rematar, eu quero lle recalcar algo que vostedes están obviando, ou polo menos é o que me dixeron a min. Por tanto, a mellor tamén se quedará informaronme mal. Eu, como lles digo, como lle teño dito en varias ocasións, un kamikaze non son. Eu intentei a posibilidade de facer un contrato a tempo total para Bugallo. Intentei no con uñas e dentes. Non foi posible. Non foi posible. E díxoseme, por parte de dous técnicos, díxoseme claramente que poñer o contrato de Javier Bugallo a tempo total que era imposible, pero que sí que se podía facer unha modificación de xornada, non, o sea, a modificación de xornada non a podíamos facer, pero sí un pacto de horas, que foi o que se fixo. Eso, mira, dice, precisamente por ser un pacto de horas, non é preceptivo o informe do secretario. Ese é o que me din a min. Se me engañan, non o sei. Eu dixo, mira, é un pacto de horas que non é unha modificación de xornada. Por lo tanto, non é preceptivo o informe do secretario. Non sei, eu non son técnico. Agora, asegúrolle que eu sei o que quero. E eu quero que Bugallo que traballe. Eu quería tempo total, non é posible. Vai ser a 3 cuartos. Bueno, polo menos pasamos del 50% a 3 cuartas partes, vale? Algo ganamos. Home, polo menos ganamos unha semana ao mes. Non é gran cousa. Non chega, unha semana ao mes. E o da modificación do plan, sin duda, en canto que se poña en marcha a maquinaria do Lalín 2000, da cuarta fase, e máis a urbanización do CIS, a parte que nos toca a nós, eses 400.000 euros, cando que se poña en marcha, a miña intención é, máis pronto que tarde, probablemente hacia finales do ano que ven, iniciar a modificación do plan, porque o noso plan é do ano 99. Estaba datado a lei do 96, creo recordar, 97, perdón, 97. Xa pasaron dúas leis, e a última é do 2016. Entón, agora, habría que adaptalo á lei do 2016, que é unha lei reciente. Esperemos que non cambie tanto, porque tamén, claro, a Xunta de Galicia, co traballo que dá a adaptar un plan, que é un traballo de chinos, porque a proba que é malo adaptados é que ahora mesmo hai adaptados ao plan á lei do 2016, pois non chega unha dúcia deles, co cal quere dicir que non é tan fácil. Entón, adaptar un plan é complicado, sobre todo, como no noso caso, onde tiñamos moito suelo para urbanizar, que obviamente se cae, porque se ten que caer, porque non cho deixa urbanismo, se non nos justificas, non che deixa poñer. No ano 99 deixounos poñer unha gran bolsa de suelo tremenda, pero agora non nos deixaría nin de broma. Por lo tanto, o que nos deixou facer no ano 99, con toda a lei naquel momento, que a lei 97 creo que era, pois agora non será posible. Entón, hai que adaptalo, sobre todo nos núcleos rurales, tamén temos algún problema, porque os núcleos rurales, en algún caso, hai que aumentalos por un lado e quitalos do outro. Temos núcleos rurales onde se meteu núcleos rurales en Brañas, que obviamente ali non se pode facer unha casa. Queremos modificar. De feito, se iniciáramos unha modificación, levaba aquel tema Pepe Iglesias no ano 2012 ou 2000... Non foi no ano... Non, pero temos un traballo feito de campo de cada un dos núcleos rurais. Non, porque despois... Perdón, non porque, vamos a ver, cando nos está... A ver, Cristóbal, non pensedes que sempre actuamos con toda a malicia. Podremos ter algo de malicia política, pero desa non. A ver, vamos a ver, cando estábamos facendo a reforma que queríamos facer dos núcleos rurales todos, cando estábamos nesa tesitura, e xa tiñamos o traballo de campo feito, que, por certo, témolo feito, está feito aí, está feito e documentado. Cando tiñamos feito, a Xunta empezou a modificar a lei
de novo. E dixemos, pois vamos esperar a que modifique a lei, porque senón xa nace o conto xa nace mal. Entonces, fomos á Xunta de Galicia e dixeron, estamos iniciando o trámite para modificar a lei. Esa lei que iban a modificar no ano 14, modificouse no ano 16, que é a lei do 16, a última que hai. Entón, paramos por eso, non por outra cousa. Olvídate de campaña electoral. Que campaña electoral faz con núcleos rurales, ó. Hasta aí podíamos chegar. Quero dicirvos que, terminado eses dous proxectos, é o de Don Ramiro, que tamén andamos aí con un proxecto interesante en Don Ramiro co tema do Dusi, a máis a ver se podemos mercar, a nosa intención é mercar, chegar a acuerdos e mercar parte do Castro, estamos xa negociando, irá pa diante ou non, pero estamos intentando, pois iniciaremos a modificación puntual do plan. Obviamente hai que dotala económicamente, miran, modificar o noso plan xeral vale do orden de 100.000 euros, como mínimo, porque hai que tratar 300 e pico aldeas máis o casco urbano, non é un buco de pavo. Eso obviamente ten que fazer unha empresa, pero ter a Javier para coordinalo, claro, se está aquí só a mitad do tempo, pois non chega a nada, a verdade é que non chega a nada. A min gustaríame, pero non se pode, claro, é que eu intentei, como a vostedes, poder ampliar o contrato de Bugallo a tempo total. Non foi posible. Ampliar o contrato de Bugallo a tempo total é imposible, punto. E dixen eu, hai algunha posibilidad? Pois vamos a estudiar. Entón, dime, bueno, pois o único que se podría facer é que non facer unha modificación de xornada, senón facer unha modificación de horas, un pacto de horas, que é o que facemos. Chámase así, un pacto de horas. E foi o que fixemos. Entón, non é, a vostedes dicían que non se podía facer, a nós tamén. Pero eu preguntei, bueno, e como non o podo facer o que quero, podo facer parte do que quero? Home, parte do que quero, que é o que queres? Pois quero ter a Bugallo aquí máis horas. Vale, solución, pacto de horas. E foi o que traemos, ni máis ni menos. Créanme que non hai outra malicia, concho, parece como se quixéramos meter a alguén pola porta de atrás. Deso xa estamos escaldados. Bastante escaldados. Entonces, a min díceme, un pacto de horas, punto, é o que facemos. Entón, Cristóbal, claro que o ideal sería ter unha plaza vacante, sacar a plaza e que se presentara unha posición e aprobala, así, eso sería o ideal, pero temos aquí unha persona funcionando que creo que é moi válida e creo que é un tipo de reconocido prestigio. E eu, cando teño unha persona moi válida, pasa en todos os departamentos, intentes que traballe para ti. Eu podo vos dicir que daquelas, cando me dixeron que eu quería levar de director geral de urbanismo, eu pasei un disgusto, e pasei unha noite case sin dormir. E por fun ver a Pepe e dixeme, Pepe, vamos vestir un santo para desvestir outro. E pedinlle, por favor, que non o levara. Porque nós aquí quedábamos no chasis. Porque, ademais, a seguridade que che dá Bugallo, porque, como entende dos temas, oye, isto podes fazer humanísticamente sí ou non. E como é un tema tan complexo, porque o do urbanismo é un tema complexo, e encima se mete la zoca, os prexuicios para o Concello poden ser brutales, porque das unha licencia mal dada ou faz unha tal, e iso, hai diseñacións, mirade o problema que ten agora, por exemplo, Coruña, co edificio de Fenosa. Se ten que indemnizalo, chimpa o presuposto do Concello de Coruña, e o Concello de Coruña chimpa o presuposto de varios anos. Todo o que teña que ver para... Entón, quero dicir, e probablemente o termine chimpando. Pero por eso quero dicir que o tema do urbanismo é un tema delicado. E cando tes un primeiro espada, concho, hai que intentar coidalo. Eu busquei esta solución, na máis, dixeron un pacto de horas. A modificación do contrato non se podía, e a modificación de xornada tampouco se podía. E facer o 100% tampouco. Por lo tanto, buscamos este que é un parche, pero polo menos en vez de telo 2 semanas de 4, témolo 3 de 4, punto. É o único que buscamos, non é cambiar nada. Sí. Político é normal que é un pacto de horas, pero se usted lee todo o informe da interventora, pon que requiera a aprobación polo pleno, que é o órgano competente para a súa aprobación previa de negociación coa mesa sindical, pois require modificación de RPT nos termos procedentes. O informe do secretario é preceptivo en todo o tema das RPTs, é preceptivo polo que lle dicíamos, porque foi solicitado no momento en que nos puxeron a documentación no noso coñecemento, e polo quórum que se exixe para facelo. Entonces, por eso estamos avisando. Entonces, non estamos falando do que usted quere facer co técnico de urbanismo, que é moi válido e é un gran traballador. É que aquí non se trata eso o debate, trátase do resto. Por eso, eu insistía, e insistíamos todos, do informe do secretario. Vale, eu digo o que hai é iso, non hai outra cousa, eu non teño nada que ocultar. E se pode ser, e se non pode ser, pois non poderá ser. Eu vou dar para diante, se non pode ser, pois bueno, xa me quedareime sin él. Bueno, que lle vou facer? Bueno, quero dicir que quedareime sin os servicios del, bueno, pois mala suerte. Pero eu que vou intentalo con uñas e dentes porque temos moitísimo traballo e Teresa,
Recordolle que a RPT, en teoría, non sei, creo que na semana que ven, ou así, creo que vamos a adjudicar por fin, que tamén é un traballo de chinos que non vos imaginades o que é adjudicar aquí algúns contratos, como do SAF que ven agora, como do RPT, como que estamos traballando da auga, como o que imos traballar da electricidade. Isto é unha carreira de obstáculos continuos. Saltas un, parece que xa non hai... Cantos hai que saltar? 3. Saltas 3 muros, ou saltar o 3, ainda che quedan 5. Veña, ala, vou alá, 5. Salto 5, saltar 5, ainda quedan 10. É dicir, é unha cousa insoportable. A lei de contratos do Estado, que fixo o Estado pos concellos, é unha auténtica animalada. É tratarnos de parvos e de ladrós, porque ao final o que consigue é bloquear a administración local, e a administración local ten tantos remanentes, non Lalín, todo Dios ten tantos remanentes, por culpa dunha lei infumable que nos aplica un mismo ao Concello de Lalín ca Xunta de Galicia co Ministerio do Interior. E iso é unha auténtica trapallada. É algo que nos ata de pés e maus, vostedes sufriron, por lo tanto poden me dicir o que queiran, pero a lei de contratos que ahora mismo temos Sí, ten razón. Desde logo, nos países totalitarios, iso que vai. E logo, se fora a dedo, que cree? Que non tiñamos desde hai 16 meses adjudicado a RPT, que foi a primeira orden que deu. Eu podo asegurar, creerame ou non, que o día 15 de junio, a primeira, dei 3 órdenes. E unha delas era dotar de 70.000 euros a RPT. Dotar de 70.000 euros para RPT, por eso lle digo. Ben, vamos a votalo cas circunstancias que todos sabemos. Votos en contra, bloque PSOE, abstención, compromiso por Galicia, por Lalín, a favor, Grupo de Goberno. Moitas gracias. Imos co punto 10. Servicio de Atención no Fogar, o SAF. Maripaz, ten a palabra. Acerca un pouquinho o micrófono. É a proposta de adxudicación por procedimento aberto do Servizo de Atención Domiciliaria do Concello de Lalín nas súas dúas modalidades. Por un lado, o Servicio de Atención á Dependencia e, por outro lado, o Servicio de Atención ás persoas en prestación básica, as persoas que non están valoradas como dependentes. Este contrato ten un plazo de execución de 2 anos, prorrogables por outros 3, en períodos de 2 máis 1, por un total de 5 anos. O importe de adxudicación deste contrato anual é de 1.596.063,45 euros. Corresponden, por un lado, 1.259.555,85 a modalidade de dependencia e 336.507,60 a modalidade de atención básica. A adxudicación, a proposta, é a oferta presentada pola empresa Protección Geriátrica 2005 SL e os prezos de adxudicación do servizo son: polo precio de SAF básica son 15,90 máis o 10% do IBE, que dá un total de 17,49. No SAF dependencia é o mesmo precio, 15,90, pero aquí o IBE aplicado é só dun 4%, polo tanto temos un precio hora de 16,54. E neste novo contrato o que se introduxo no pliego de licitación un precio diferente para os servizos que son prestados en festivos ou en domingos, que é un precio hora superior aos que mencionei anteriormente, que con IVA incluído son 20,49. O precio base son 19,70. Por esta empresa, en prazo, desde a proposta da mesa de contratación, se lle fixo chegar e presentaron documentación e ten constituída a garantía definitiva mediante aval con data 20 de octubre
que supón un 5% do importe da adxudicación anual e dá un importe do aval de 151.674,95. Tamén presentou solvencia económica e financiera por un importe de 1.218.559,56, que era a que se lle requería. Polo tanto, estimamos que o expediente pasado este trámite de pleno, pois estamos xa en condicións de facer a adxudicación. É certo que por este tipo de contratación de procedimento aberto todavía ten que estar 15 días pois se ocurrise algunha alegación. A día de hoxe sabemos, e onte o veíamos tamén nos medios de comunicación, que a empresa actual en Galaurea manifestou que non iba a presentar ningún recurso. Onte mesmo a xerente da empresa me chamou telefónicamente e así mo transmiteu tamén, ao mesmo tempo que me dixo que quería pois dar as gracias a toda a corporación por haber traballado ao longo destes anos en Lalín e así o transmito. E pola miña parte, pois, nada máis que decirlle, esperando que este proceso que foi tan largo e farragoso, e vostedes o coñecen tamén, todo o que supuxo esta nova licitación, pois que en breve deixemos con este contrato de traer facturas a recoñecemento xa no pleno máis próximo posible. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Bueno, sí, nós neste tema do SAF, pois, mantivemos unha especial posición crítica ao respecto, amosamos moitas cousas que este goberno fixo mal, e ao mesmo tempo, que as vou relatar, tamén quero expresar o que fixo ben, que precisamente desde que denunciamos esas cousas que falaremos despois, pois é ben certo, e cousa que eu quero agradecerlle a Paz públicamente, que é ternos informado de como evolucionaba ao final o proceso, non? E unha cousa, tamén como digo unha cousa, quero ser xusto e dicir a outra. Ben, nos dixéramos que aquí o que se estaba facendo pola mala xestión do goberno no tema do SAF era obviamente beneficiar directa ou indirectamente a unha empresa no sentido que o non renovarlle, pois claro, quedouse. Lembradevos que até o último día, apurouse casi até o último segundo, púdose quedar sin prestar o servizo. E iso foi a gran arma para que, precisamente, a empresa que está aínda actualmente prestando o servizo exixira un prezo que se lle aceptou, e se lle aceptou un prezo que a min, na segunda intervención, pediría a concelleira que expuxera o prezo que a empresa actual ofertou no concurso, vale? Porque me parece tamén moi esclarecedor do que estou a falar. Nese sentido, claro, nos dixemos que aumentara sustancialmente o gasto que todos os veciños iban ter que facer neste servizo do SAF, porque, obviamente, tívose que asumir, ou pactaron, mellor dito, entre vostedes, un prezo, tanto a empresa como o actual goberno, que, fixádevos, se tiñamos razón ou non, que era un prezo que, desde logo, era moitísimo máis elevado, do que, xa non digamos, do que había anteriormente, que iso era indiscutible, non? Senón do que ia a ser o futuro, claro, a situación que temos neste momento, por exemplo, en dependencia, estáse pagando 17,16 e no novo concurso quedan 16,54 e no básico estábase pagando 18,15 e agora queda a 17,49, coa salvedade da fin de semana, non? Quero dicir que a mosas claras que o Benegano que dicía non se equivocou, que estábamos con cartos públicos pagando uns prezos que, desde logo, non eran os precios que había que aboar polo propio servicio. E máis, insisto, en que se aporten aquí os prezos que a empresa que está xestionando aportou en dito concurso, non? E, claro, aquí
permítanme, vostedes teñen que facer autocrítica a precisamente a xestión que vostedes fixeron, unha xestión mala que empezaron por ocultar recursos existentes que trouxeron esos problemas, unha xestión tan mala que incluso lle tumbaron o concurso fai pouco tempo e que tiveron que reinicialo e que de casualidade non volveu a acontecer e, en definitiva, algo que a nós, insisto, non imos coincidir nese tema que é que por que se fai ao concurso máximo indo, vamos, moi ao límite da temporalidade. Na práctica son 5 anos, algo que aquí nunca se fixo, algo que seguimos sin entender por que se adopta por esta vía, algo que vai atar o futuro goberno no próximo mandato e que entendemos que seguimos sin compartir, sin entender e que, eu creo que ten moitísimas máis cousas malas que boas. E a nós, en definitiva, aquí preocupanos dúas cuestións, que un servizo tan importante, obviamente, en termos económicos, pero que é aínda máis importante en termos humanos, teña o mellor dos servizos. Claro, e que nos preocupa, ademais deso? Pois outra cousa básica, que é que as traballadoras que profesionalmente exercen o seu traballo, pois claro, teñan unhas condicións dignas de traballo e unhas condicións que non estemos sempre tensando a corda, sempre no límite. E eu lles digo unha cousa, non vale con botarlle a culpa dos dereitos das traballadoras a empresa que subrogue ditas traballadoras, sino que este goberno ten a responsabilidade de levar o control respecto a que se cumplan as normas laborais, verdade que sí, que se cumplan as normas que esta nova empresa vai exercer sobre esas traballadoras. Por iso digo que tamén este goberno aí non pode dicir, bueno, non solicitamos, hai unha empresa e aí se queda, non nos desentendemos. Non, eu creo que ten que ser todo o contrario, ten que ter un papel activo en defensa desas traballadoras que a nós tamén nos amosaron, pois as súas inquedanzas, os seus medos, os seus, como calquera, e é o máis natural. Por iso digo que este goberno ten que ser un aliado para defendelas e non, desde logo, desentenderse, como creo que en moitos casos pasou, e noutros moitos casos, obviamente, por malos entendidos, ou por mentiras, ou por medias verdades que aconteceron por varias partes. Por lo tanto, nos ímonos abster nesta votación por todo o relato que anteriormente lle dixen. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Si ten a palabra. A nos alegranos traer hoxe este tema aquí e, non podemos votar a favor porque implicaría estar a favor da tramitación e do proceso que se levou a cabo para sacar este contrato adiante e, dende logo, moitas veces non foi o máis acertado. Quero lembrar tamén que isto iba a estar solucionado en decembro de 2019 e estamos a finais de outubro de 2020. E que no tempo que este contrato estivo para sacarse, houve moitos usuarios e moitas persoas que non puderon ser atendidas por este servicio que é tan importante e tan prioritario, polo menos para nós. Tamén lembrar, xa o comentou o Paco, pero que os veciños e veciñas levamos un ano, máis ou menos, pagando moitos euros de máis debido a que as facturas que pasaba a empresa que prestaba o servizo mentre non se resolvía o contrato eran por un importe moito máis alto do que logo ofertaron para o contrato que hoxe ven a pleno. Procesos como este, a verdade é que sementan máis dúbidas que certezas. Só esperamos que realmente con este contrato chegue a estabilidade, que deixemos atrás os bailes de empresas, os bailes de prezos, os bailes de recursos, etc. O que sí que debo dicir é que tamén nos dá un pouco de seguridade que a empresa gañadora non fose a que ofertou o prezo máis baixo e que teña todas as melloras, ou case todas as melloras que se exixían. Quero lembrar tamén neste tema que o Concello sempre velou e sempre estivo ao pé do cañón velando polas traballadoras que facían este servizo, sendo indo o Concello máis ambicioso que as propias traballadoras en canto á súa protección.
Lembrar que algunhas cobraban por debaixo do que marcaba o propio convenio, en casos incluso menos do salario mínimo interprofesional, e coas medidas introducidas no anterior contrato e neste, ademais da subida do salario mínimo, agora hai máis horas para as traballadoras en condicións máis dignas para cuidar aos nosos dependentes. Nós creemos no público como garante de igualdade, e iso está claro. E agora é labor deste goberno vixiar que o contrato se cumpla, porque, sen dúbida, facelo cumprir é unha loita constante. Teñen que aceptar tamén que neste eido a oposición foi moi constructiva e soubemos ser responsables nun tema tan sensible e con tantas persoas que o precisan. E, por último, remato, que eu son moi breve sempre, quero pedir unha cousa e espero que se cumpla e que se teña en conta. E de non ser así, pois traeremos unha moción ou que sexa necesario para que así sexa. É a transparencia. Transparencia na xestión do SAR. Saír do oscurantismo, facer públicos de xeito anonimizado, obviamente, os estados das listaxes de espera, das horas libres, das utilizadas, que as solicitudes entren por registro, etc. E remato dicindo que sí que me chamou a atención, e non sei se isto foi culpa miña, porque hai tantos centos de documentos que ao mellor colouseme, que votamos de menos o informe xurídico ou o informe da mesa de contratación, ao igual que sí que atopamos o interventor e outros moitos. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rápidamente, o tema do servicio de axuda ao fogar a min pareceme un contrato, a parte da súa cuantía económica, especialmente importante polo tipo de persoas ao que vai destiñado. Eu non me quero estender, anunciamos o noso voto de abstención por unha cuestión que eu lle trasladei no seu momento actual grupo de goberno, e é que a información que teño eu sobre a empresa xudicataria teño todo tipo de versións e, polo tanto, estiven reunido coas traballadoras precisamente do SAF que se teñen que sorgar a nova empresa. Estaban francamente preocupadas por esta situación. Eu non teño ni a máis mínima dúbida que a tenente alcalde e o señor rexidor van a estar atentos a calquera problemática que teñan dende un punto de vista laboral con esta nova empresa. Deso non teño ningún tipo de dúbida. E despois decir que seguramente o que sí podemos garantizar é que con esta nova empresa as liñas telefónicas serán seguras. Moitas gracias. Turno, pido-vos, por favor, este segundo turno o máis breve posible, que nos queda moito pleno. Entón, se podedes, Paz, se podes abreviar. Ben, intentarei ser o máis breve posible. A petición de Paco Vilariño, que me pedía facer público os importes que había ofrecido a empresa Galauria das 4 que se presentaron este concurso, pois indicar que temos dentro do libre da asistencia básica un precio de 16,75 xa co IVA incluído na modalidade de dependencia e na modalidade de básica 17,72. É dicir, hai unha diferencia considerable con respecto ao precio que ela nos había solicitado nun escrito presentado aquí no Concello, e polo cual, a partir do 1 de outubro do ano 2019, modificou o precio. Modificou un precio, e así o dixemos, e o sigo dicindo, e a voz de todos os compañeiros que facemos o grupo de goberno, porque para nós este, e ao igual que sei que para vostedes tamén, porque sí que agradezco tamén todo o respeto que mantiveron neste servicio ao longo destes meses, é fundamental que nós queremos un servicio de calidade pensando nas traballadoras e pensando nos propios usuarios. Canta máis guerra e máis polémica xeremos neste servicio, pois iso vai a provocar moita preocupación nas dúas partes. Polo que respecta ás traballadoras, decirlle, e ustedes deberían sabelo, e penso que o saben, que está recollido explícitamente no pliego de licitación que toda a plantilla, que foi tamén difícil poder incorporala polas dificultades que tivemos, está subrogada, e vai a estar subrogada e vai a estar, teñen a obriga de cumprir o convenio laboral. Polo tanto, daquela connivencia que tamén se pronunciou no Salón de Plenos, que a empresa actual, ninguna
E hoxe podemos dar prova deso que non era así. Decirlle que xa neste transcurso del que empezamos a poder coñecer que empresa podría ser a adxudicataria desta licitación, tivemos xa unha primeira reunión cas propias traballadoras, unha representación mínima que voluntariamente decidiron que viñan a esa reunión cas propias traballadoras. Foi unha primeira reunión das que teremos todas as que precisen. Esa primeira reunión foi para informarlles en que situación estábamos e para trasladarlle toda a tranquilidade do mundo e para darlle a coñecer a información que Paz, naquele por favor, momento tiña. eu pidoche que abreves, porque que senón dannos aquí as uvas, Polo que decía Alba, que me digas que o contrato, efectivamente, mencionabas a data de decembro de 2019, non está sendo nada coherentes. Se era un contrato que remataba en decembro do 2019 e vos tuveste responsabilidades de goberno hasta junio do 2019, recollendo o que sempre nos decides e o que hoxe nesta mañán escoitamos que deberemos non ser incapaces e que deberíamos iniciar contratos antes de que remataran, digo que non sodes coherentes, porque o teu grupo de político, o responsable naquel momento desta área, pois non iniciou este contrato, non tuvo atrevemento. Sabíamos, e el sabía tamén, que era un contrato e un pliego difícil de sacar, moi complexo. Entonces, nós non encontramos con nada iniciado, solamente un estudio de costes. Indicar tamén que sí que foi unha responsabilidade por parte do anterior goberno non haber axilizado ese contrato, porque sí que se estuveron negando incorporar 1.500 horas que xa naquel momento tiña o anterior goberno concedido pola Consellería de Política Social da Xunta de Galicia e que se privou dese dereito ás persoas valoradas como dependentes. Horas que neste actual contrato si van a estar. E se houve un incremento de precio, nunca repercuteu en ningunha familia con capacidade económica, porque esas persoas teñen o coste a servicio gratuito ou prácticamente cunha aportación mínima. E xa remato. Ainda que tería máis cousas que decir, pero temos que recortar o tempo. Moitas gracias. Pois, ben, vamos a votalo. Ainda falta un turno. Vale, perdón. Bloco Nacionalista Galego. Procurade ser breves, por favor. Só un segundo, precisamente. A ver, cando nos dicíamos que o que acordárades con esa empresa era un prezo escandaloso, un prezo desproporcionado e un prezo fruto da mala xestión vosa, pois, home, cando acabas de dicir agora o prezo que ofertou, pois é evidente. Resulta que esta empresa está ofertando ainda a día de hoxe a 17,16 en dependencia e no concurso ofertou un prezo de 16,75 e en básico está cobrando 18,15 e ofertou 17,72. É unha diferencia abismal. E iso eu creo que ven a dar a razón ao BNG cando denunciou en varias ocasións que estaba desgastando dun xeito moi pouco responsable os cartos de todos os veciños. E iso é evidente que era así, nada máis. Moitas gracias. Turno para a SOE. Nada, eu só simplemente unha apuntación. Dixo que o incremento de prezo que non lle repercutía aos usuarios, obviamente, pero que o incremento de prezo pagámoslo todos os linenses nas facturas que levamos pagando durante este último ano. É certo ou non? Nadie dixo que se lle incrementara o prezo aos dependentes, porque moitos non sequera pagan, pero é que pagámoslo todos os linenses. O sea, sale dos nosos bolsillos, non sale dun bolsillo do peto máxico. Moitas gracias. Compromiso. Nada, Teresa Valela. En aras a brevedad non entramos en outra cousa, así que, como ben decía Paz, sí que nos pregos se contempla o da subrogación do persoal. Eu pediría que aplicarades o mesmo que se está facendo en outros concursos de constituir unha mesa mixta entre a Administración e sindicatos para velar que se estén subrogando todo o persoal para darlle protección pois, a esas traballadoras que ao mellor non teñen uns conecementos xurídicos á hora de asinar, que esteades pendientes de que a empresa no prazo
sí que manda a relación das traballadoras, que sean todas as traballadoras, e que a empresa entrante respete os acordos e os contratos que viñan previamente para iso que se constituya esta mesa. Moitas grazas. Moitas gracias. Remataste ou remato eu? Nada, que faremos todo por o ben e o que os dereitos que teñen todos reconhecidos as traballadoras, porque elas son o motor deste servicio que é un dos importantes para o Concello. E daremos de toda a transparencia, non como dice Alba, incluso transparencia na solicitude de registro. Pídolle que sexa ética, porque isto fan escrupulosamente os técnicos, non é unha labor que facemos os políticos. E nada máis. Moitas gracias. Bueno, non é sin tempo, pero valeu a pena. Obviamente, naide pretende buscar aplausos da oposición, faltaría máis, sería un insensato se o pensara, pero sí que cando chegamos aquí, un marrón que nos topamos foi eso, que estaba sin iniciar o expediente, iniciámoslo de cero, e xa estaba caducado prácticamente. E eu que teño que dicir con respecto a esta empresa que o colle, creo que outro día falei co señor Cuilla, é que onde traballa aquí en Villalba, eu falei ca alcaldesa, que non é do meu partido, pero atendeume moi gustosamente, e tamén dunha maneira, bueno, que quero agradecerlo, non? Porque aí, pois, todos temos o mesmo problema, ser dun partido ou ser doutro. Quitoulleme medo, é dicir, dixome que ela estaba contenta, mira, eu estou contenta do funcionamento da empresa. Tamén vai ter o contrato de Pontareas, aínda que está pendente dun recurso, polo visto. O feito de que económicamente Galauria non reclame, pois tamén é unha traba menos, ou polo menos é o que dixo. E a empresa, o que se me dixeron dos informes que eu tiña, que económicamente que é moi forte. Xerme que económicamente é moi forte, eso non quere dicir nada, pode ser económicamente moi forte e despois traballar mal. Pero, bueno, a tranquilidade é que un concello moi parecido a nós, como é Vilalba, pois están contentos con ela. E iso para min é unha tranquilidade. Dixo-me a alcaldesa, e non creo que me dixera unha cousa por outra. Sin dúbida, as traballadoras non teñen que ter ninguna merma de nada, faltaría máis. Eu espero que teñan algunha ventaxa, pero, desde logo, mermas non van ter. Eso estou plenamente convencido. E hai tres cousas que vos quero dicir polas que vou loitar. E é que estou en desacordo ca financiación do SAF. O Estado ten que poñer máis pasta. A nos o SAF costanos máis de 700.000 euros de fondos propios, o cal é unha auténtica pasada. Ou ten que aguantar a súa vela. Non é normal que nos estén pagando a 9,70 euros a hora cando nos temos que pagar a 17, como iba incluído. Non é normal. Eu podo entender que nos la paguen a 15 e que nos costa 17. Bueno, vale, oye. Pero, claro, é que neste caso a Xunta está poñendo máis ou menos o 50% e outro 50% poñémoslo nós. Cando nós do Estado, por concepto deso, non recibimos nada. Entón, estamos destinando fondos propios que os podíamos destinar para outras cousas. E sí, que é importante, que temos que colaborar. Sí, pero non é de recibo. Porque eu desto, hasta que estuvemos vendo o meollo do SAF, non o sabía. Teño que recoñecer a miña ignorancia. Eu non sabía que o Concello de la pagamos prácticamente o 50% do que costan os SAF. Esa é unha auténtica animalada. E se non costado, en vez de darlle cartos ás comunidades autónomas, que nos los pase directamente aos concellos, que é o que tiña que facer. E acababas o problema. E despois que nos deran as responsabilidades que tiñamos. Outra das cousas polas que vou loitar é polo tema dos conservatorios. Teñen que nos dar diñeiro para os conservatorios. E outra cousa que tampouco estou de acordo con o que nos están dando. Así que o SAF vamos loitar, obviamente porque se gestione ben, porque a empresa o faga o mellor posible, a nos convennos, pero, sin dúbida, o que queremos facer é que tamén defender os intereses, que eso non me corresponde exactamente a min, pero se se cumplira o pacto local que eu fiz 7, non había ningún problema. Estaba todo arranxado, pero non se cumple. En fin, vamos a votalo. Noraboa Paz, que sei que sufriches moito con isto. Non saleu, parecía un camiño de obstáculos, pero ao final foi saindo. E hoxe é unha realidade.
tuvemos que tardar máis da conta, pero eu sei o traballo que che dou e o esforzo que pasaches ti e máis os técnicos, porque houve técnicos desta casa que traballaron moitas horas nesta historia e que sufriron como a ti os embates que nos viñan de vez en cando sin contar. Así que moitísimas gracias e vamos a votalo. Votos en contra? Non hai? Perdón, Paco, ti en contra? Abstención? Abstención a oposición toda? Só o bloque a compromiso. A favor? O grupo de goberno apróbase por maioría. O punto 11, como sabedes, xa o aprobamos de primeiro punto. Imos co punto 12. Moción do grupo de goberno para solicitar á Xunta que se estenda a LIN uso da tarxeta Transporte Metropolitano de Galicia e tarxeta Xente Nova. Ten a palabra Eva Montoto. Hola, bons días a todos, que todavía non vos había dito. Nada, un pouco o que queremos con esta moción é solicitar á Xunta dun xeito formal, porque, como ben vistedes en prensa nos últimos días, xa se fixo tamén a través dunha reunión coa propia conselleira, pero para facelo dun xeito máis formal, solicitar á Xunta que la LIN poida contar canto antes coas vantaxes económicas que contran xa outros concellos da contorna en canto ao transporte de viaxeiros. Algúns concellos, como é o caso da Estrada e o Concello de Vila de Cruces, sabedes que xa levan disfrutando destes beneficios, sobre todo que trae beneficios económicos para as familias e os usuarios, dende maio do 2015. Mais ou menos por aquela época, dende o grupo do Partido Popular, que por aquel entón éramos a oposición, trouxemos unha moción a este pleno para que se solicitase e se traballase en este sentido. Non constatamos ningún avance por parte do Concello de que se fixera ningún trámite máis alá que a simple aprobación por unanimidade respecto da solicitude e, polo tanto, demanda para solicitalo. Sabemos que a Xunta vai a estender de forma progresiva a toda Galicia, a toda a comunidade, como unha área única de transporte metropolitano, co cal cambiaría un pouco a situación con respecto do plan anterior e prevese que isto este en funcionamento a partir do 2021. Un pouco o que se pretende é que dende aquí o solicitemos para asinar eses convenios que se van a asinar chegado o momento, que queremos ser dos primeiros para formar parte deste beneficiarse da tarxeta de transporte metropolitano de Galicia, que tería descontos, e a maiores a tarxeta Xente Nova, que, como ben sabe, gratuitos os viaxes para todos aqueles menores de 21 anos, coa ventaxa económica que isto supón, especialmente para todos os estudantes que temos nos diferentes campus e o aforro económico que suporía para as familias. Que, como xa o vistedes tamén na prensa, houve boas noticias por parte da conselleira e o que queremos un pouco neste sentido é poder aprobar por unanimidade e facer esta solicitude de xeito formal. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Dios, eu non sei como non vos ruborizades neste tema. De verdad que é o punto do pleno que eu, a moción que lle facedes tragar a Abelino xa ten traca, pero isto é dun grado, perdoade, de verdad que hoxe estou en plan zen, pero de cinismo supino. Que quero dicir con isto? A ver, vendiche desa moto estes días de algo que é completamente falso que vos fixerades. Primeiro, no 2015, ten vostede razón cando di que presentaron unha moción, novembro, outubro, 2015, por aí, unha moción, e toda a corporación votaron a favor. Pero, depois dixeche, se iso quedou hasta agora, non? Aí. Non. Faltache que no 2016 o Goberno presentara outra moción pedindo da área metropolitana precisamente para isto. Vos xa vos estivechedes, xa non votachedes a favor. E o problema non é que ten a capacidade de poñelo e de decidir que o Partido Popular na Xunta non quixo. Porque vemos como a Estrada ou Vila de Cruces, con gobernos do PP, sí que entraron. Curioso tamén, verdade? Que deixaran fora a Silleda ou a Lalín. Moi curioso.
Entón, que Lalín non está na área metropolitana é por unha decisión política. E non é que non pasara nada. E que eu por iso digo que digades, esta moción é do 16, e que retomachedes o tema cando o día 7 deste mes, de días antes que vos, o BNG fixemos unha proposta, anunciamos que íbamos presentar no Parlamento Galego que Lalín se incluíran na área metropolitana polas vantaxes que poñía. E recollo, precisamente, literal, o que recollen os medios. Outra cuestión que reclaman aplicar xa, aparte, obviamente, do que era a área metropolitana, afecta aos menores de 21 anos que dispoñen de tarxeta nova. A espera de que se produza a integración de Lalín e Silleda nesta área metropolitana a gratuidade do transporte público. Dices aquí que pedichedes. O único que movichedes é, efectivamente, admito, porque ocupachedes a portada dos xornais vendendo unha moto que non existe, mérito que vos recoñezo, nesta materia, e que negachedes a Lalín a posibilidade de que os menores de 21 anos estiveran exentos, porque teñen creo que 60 son o mes, polo tanto, non esgotas iso, viaxes gratuitos, polo tanto, se seguirán nos vindeiros meses, única e exclusiva do vosso partido, e resulta e que, ademais, no acordo que decides hoxe, citar a Xunta de Galicia que Lalín se poida beneficiar con prontitude das vantaxes económicas que supón o uso da tarxeta Transporte Metropolitano de Galicia e da... Pero, a ver, por que non o temos? Porque o Partido Popular non quixo que o tivéramos. E segundo, é que aquí non vendades moto. A tarxeta nova é de forzosa aplicación cando se resolva o concurso onde xa están presentadas. É que estades vendendo algo, vendichedes unha reunión de verdade que é un despropósito. E que isto da tarxeta vais a aplicar, supoño que en xaneiro, febreiro, que será cando se resolvan o concurso que xa está pechado. Pode haber recursos, non quero xa maiores, que o fagan retrasarse máis, pero iso é unha realidade. Pero es que vos quixechedes vender que é gracias ao goberno de Lalín que o xestionou coa conselleira. E vos quedachedes tan anchos. E hoxe traedes esta moción aquí e vos quedades tan anchos. Que pasa? A única verdade aquí é que vos movíchedes cando BNG, de días antes, anunciou que o presentaba no Parlamento. Claro. Segundo, estades anunciando algo que imos ter en xaneiro, febreiro, sí ou sí, porque vai implícito. E o que nós pedíamos precisamente da elección, e polo que me están dicindo, van mesma, en breve, que se aplicara de xeito inmediato para non retrasar máis que os nosos mozos e mozas puderan beneficiarse desa gratuidade, que non exclusivamente porque o Partido Popular non quiso meternos na área metropolitana. O cal é a razón, senón a portade aquí, porque vemos como en Vila de Cruces ou na Estrada sí que estiveron. Por lo tanto, home, eu creo que, mira, eu sei facer demagoxia aquí, pero esta moción... Cuidado, cuidado o morro que ten, cuidado que non fixechedes nada. Presentamos no Parlamento e resulta que ides vender o que, evidentemente, nada fixechedes e xa non digo vos, falo a nivel da Xunta, que se isto non está é por eso. Eu creo que, home, hai que ser máis honestos. Por rematar un segundo. Isto é como cando tamén, esa semana, denunciamos que Lalín está sin das 6 da tarde e a fenómena da conselleira, 3-4 días despois, anuncia no seu título, por Lalín de Compostela toda a tarde un autobús. Cando nos suprimiron, e claro, xa anunciáramos, é verdad, nos anunciáramos que vamos levar a este pleno unha moción por este tema. Cando vin que vos se presentara, despois dixen, pois non gasto aí e meto noutro tema. Pero claro, home, eu creo que hai que ser máis honestos en termos políticos co traballo que se fai. E aquí, desde logo, creo que é do que vos non debíades nin abrir a boca. Moitas gracias. Tenemos tamén a ser breves. O 12 de maio de 2015 foi cando a Comisión de Seguimento do Plan de Transporte Metropolitano aprobou a incorporación dos concellos de Padrón, A Estrada, A Baña, Vila de Cruces e Ordes.
a Estrada e Vila de Cruces, evidentemente, son os que temos máis cerca. Eso, hombre, é unha injusticia. Unha cousa son as áreas metropolitanas e outra cousa que, de repente, pois, Cruces sí e Silleda non tamén. A cuestión é que eso foi unha injusticia que se está mantendo aí desde o ano 2015, e esa injusticia, a legislatura 2011-2015, quen gobernaba na lei. Preocupouse ese goberno do 2011-2015 en negociar coa Xunta a que a lei non quedara fora deso. Pero nese era o momento de preocuparse. Ese era o momento, en realidad, de preocuparse. Pero absolutamente nada. En canto perdestes as eleccións, xa no mes de setembro o goberno. Vos mesmo decides que lle trasladastes ao anterior Executivo esta demanda na que lle pedíamos que iniciase negociacións coa Xunta de Galicia para que o Concello de Lalín se adherise ao Plan de Transporte Metropolitano da área de Santiago, que nese momento era, lóxicamente, sería a solución. Pero na legislatura anterior nada. O que fixo o Goberno actual xa falou, acaba de falar agora, de nada que decir. En calquer caso, non lle debeu quedar moi boa concencia ao Partido Popular de Lalín, porque no seu programa electoral poñían como unha das medidas negociaremos co Plan de Transporte Metropolitano de Santiago de Compostela para abaratar o precio da viaxe. Non se coñece ningunha negociación hasta o día de hoxe. E agora, de repente... Perdón, señor Cristóbal, a primeira reunión miña ca presidenta, ca conselleira, precisamente, entre outros temas, tratamos ese. É dicir, ao mes de tomar posesión, eu teño constancia dunha reunión ca conselleira onde lle plantexei varios temas, un deles, sin dúbida, ese. Vou pedir a documentación en riba. Siga falando que... E houve negociación despois? Hombre, claro. Supónse que se isto tratei há un ano, pois algo de negociación sabría. Pero conto yo despois. Vou no pedir en riba. Vale, está ben. Entón, o que propoñedes agora no ante de risa, solicitar a Xunta de Galicia que Lalín se poida beneficiar con prontitude das ventaxas económicas que supón o uso da tarxeta do transporte metropolitano de Galicia, da tarxeta xente nova, etc. Ben, non sei que é o que pedides aí, porque ou a Xunta está contando unha bola, ou no último Consello da Xunta do día 22, aproban un informe sobre o transporte en Galicia e a información pública xa nas vindeiras semanas o proxecto da área de transporte de Galicia. Xa olvidémonos das áreas metropolitanas, de incorporarnos á área metropolitana de Santiago, sino se é verdad, isto ten visos de realidade en algún momento, e habrá a área de transporte de Galicia. Que vai a significar eso, según di a Xunta? Que anos de todos os municipios galegos terán exactamente as mesmas ou os mesmos beneficios que teñen nestes momentos as áreas metropolitanas. Entonces, ou non queremos a Xunta ou non credes na Xunta, ou senón xa non ten ningún sentido presentar esta moción. Eso xa vai a ser, e non para los de Lalín, como dice algunha noticia de prensa. Los jóvenes de Lalín van a tener transporte gratuito, e os de Lalín e os de Cuspidriños, si isto é certo, e se non, xa non é nada, e os de Vilapouca da Baixo se existe. O sea que eso é algo que non ten ni moito sentido. En definitiva, que esta moción, repito, é como se nos ahora presentamos unha moción para que fagades a RPT e diredenos o que decide sempre. Xa estamos facendo, pois. Teóricamente, Lalín non ten nada que facer, porque, primeiro, o que se pide, o que pedides aí, según a Xunta de Galicia, xa está en marcha. Por lo tanto, se está en marcha, xa non hai nada que pedir. Salvo que bueno, podes pedir que apuren máis, pero... E segundo, o que non se pide nada que non dependa do propio Concello, porque, según ese plan, os concellos van a ter que adherirse se queren. Entonces, depende do Concello, non depende da Xunta. Se ti te adhires, terás os beneficios. Beneficios que tamén ten os seus costes. O que se propón aí é abaratar, vai a ser abaratar en €0,5 todos os viaxes, e, por lo tanto, se tamén vai ter un coste para o Concello. Que despois habrá que pensar se no futuro pasa o que pasa con este tipo de cousas, que agora é o 20% dese €0,5 que se ve, o 20% paga o Concello e o 80% a Xunta, e ao mellor no futuro é ao revés.
Pero, bueno, en todo caso, ou non a Xunta de Galicia, ou senón, nestes momentos, isto está en marcha, haberá un área de transporte de toda Galicia e todos os ciudadanos de Galicia, estean onde estean, sempre que o Concello se adira ao convenio, se non se adire, esa é outra historia, terá ese direito. Por lo tanto, non sei que lle queredes pedir aquí, nin para que trouxestes aquí a conselleira, porque non sei que lle pedistes. Se lle pedistes o mismo que hai aquí, diría, espero que está despedindo aí. Eso xa está. Xa vai a estar en canto se materialice todo o proceso. O procedimento pasaría por unha exposición pública no primeiro semestre do ano 2021 e logo, a partir de aí, adhesión ao convenio ou non adhesión. Adhesión ao convenio dos que queiran ou non adhesión. E os beneficios serán os mesmos para todos os que se adhieron ao convenio. Así que non vai estar lá entre a LIN que ninguén, estou facendo demasiada propaganda xunta. Espero que non sea un bulo isto. Moitas gracias. Turno para compromiso. Decía a concelleira que querían que fóramos os primeiros. Non, imos á cola. Por varios motivos. Porque no ano 15 foi cando se incluiu a área metropolitana. Entonces aí houberan quedado fenómenos, se Lalín tamén se houbera incluído. E aí estaba gobernando o PP e tiña que haber solicitado a inclusión nesa área metropolitana. Entonces aí imos á cola. Si, presentaron unha moción outra, fixéronse trámites, e reunións ca conselleira de Transportes. E tamén pideu a inclusión na área metropolitana. Naquel momento contestóusenos que xa estaba en marcha un ambicioso plan de transporte. Entonces, non imos. Para dicirlle que imos á cola, tamén lle comento, non sei se o sabe, que a orde da tarxeta Xente Nova foi publicada en decembro do 2019. E desde a Xunta estuveron para que se puxera en funcionamento en determinadas áreas para en campaña poder anunciar que xa se estaba realizando este servicio de tarxeta Xente Nova. Vos aí tampouco non estuvestes nada hábiles porque se incluiu a provincia de Ourense, incluiuse Pontevedra, incluiuse chegan líneas hasta a Estrada e aquí non se nada. Entonces, a min dá má risa cando queredes solicitar á Xunta que Lalín se poida beneficiar con prontitude. Que prontitude se xa nos deixou fora no ano 2020, estaban en plena campaña, viñeron aquí e nada. Despois, eu sí que esta moción tería sentido se o que traedes aquí é pedir que entre concellos que estén na mesma área, senón porque entonces sí que estaríamos tendo un beneficio para ollar a orden de que sea. Entonces non ten sentido. É publicidade a tarxeta Xente Nova que é para ben dentro dun cronograma e facerlle publicidade a esa conselleira, que por moito que sea do PP, non me parece elegante, porque esa conselleira que vos agora queredes darlle, que vai entrar en vigor ata no resto dos concellos, foi a que lle arrebatou competencias ao conselleiro que temos en Lalín, que sacoulle da súa área, vaciou no casi de competencias a Consellería de Educación, sacándolle o transporte escolar, que é o meollo, das patas da Consellería de Educación. Entonces, eu non sei o que pretendedes con esta moción, porque nin imos de primeiros, porque imos á cola, non estades facendo nada, nin fixestes nada, porque entonces en xuño sí que había posibilidade de facelo, de que os xóvenes de Lalín se beneficiaran desta tarxeta, e queda máis que demostrado que outras áreas sí que están beneficiando. Queres defenderte? Sí, te a palabra. Nada, eu como ben estaba comentando agora o noso compañeiro do PSOE, está dicindo que hai que adherirse e que vai ser seguramente un convenio que hai que adherirse, e vostedes saben que moitas destas cousas, cando se empezan os trámites, aínda que se diga que é efectivo en 2021, é posible de que ao mellor non sexa para todos, o cal o que se pretende é que nese primeiro bloque sexamos dos primeiros. Faime moita gracia como chocan entre vostedes coas argumentacións, cando por un lado algún de vós defende que non se fixo no seu momento porque non gobernaba un partido afín, cando outros de vostedes cando gobernaba o PP. Entón, o que queda claro é que, alo menos durante o seu tempo que estiveron aquí, non foron quen de conseguir ningún logro respecto deste tema, e é certo que o señor alcalde pode dicilo, dende o momento que se reúne coa conselleira, se luchou para que se pudese disfrutar destas vantaxes económicas que se presupón que se vai a ser, como así dixo a conselleira, no vindeiro ano. O cal, o que tamén queda moi claro
é que vostedes tamén se queren anotar os tantos que lles interesan simplemente e os que non, como ahora o señor Paco Vilariño apuntaba que nos queremos anotar tantos, facemos, e despois temos aquí casos como foi o tema da hemodiálise, que durante os seus 4 anos de goberno un só fío, máis que dar unha nota de prensa, e hai quen se quere arrogar o éxito, que ao final aquí non se trata de arrogar ningún éxito, sino de que o éxito é para todos os veciños que... Entón, non veñamos agora aquí con estas cousas cando nós, dende a oposición, conseguimos a veces moitas máis cousas das que conseguiron vostedes polo simple feito de que non decidiron loitar por elas. Un turno para Paco Vilariño. Hemodiálise citoume a min, pero en máis, eu de verdade nada fans de seguir privatizando a sanidade pública, de darlle un supernegocio á xente da sanidade privada e, polo tanto, hemodiálisis que a vostedes están en termos políticos cachondos e expón, a nós, desde logo, en absoluto o modelo que escolleron de negocio para alguén que, mire vostedes, se ten negocio que é capaz, por 5 anos de concesión que lle dan, de facer un investimento tan potente nun baixo que non é deles. A min, ese é un argumento que mamosa como vostedes conciben a sanidade pública e a quen benefician coa aplicación das súas políticas. Digo, porque me citou a mí, lle falo da hemodiálisis o que queira, porque, desde logo, vostedes están moi contentos con ela e eu que eu, desde o... Que non lle faga falta, entón vai saber o que é bo. Non, pero é que iso non é... Claro, eu... Sí, claro, por ir a Santiago 3 veces a semana, até lá perda a porta da casa, cambia un riñón. Eu hoxe estamos operando... Mire, vostede, eu estamos operando nunha privada porque o derivou a pública. Claro, a privada, pero é que eu iso... Home, supoño que por ser eu do BNG non terei... Son circunstancias excepcionales. Non, o que estou denunciando é precisamente no negocio, a privada, cos cartos públicos. Eso que me refiro. Por suposto, eu supoño que terei dereito, se un día necesito, a poder ir a ela, non? Ainda que se sea do BNG. Polo tanto, eu o que me refiro é precisamente a iso, non? A como se está desmantelando o sistema público. Xa falaremos máis adiante, non vamos meter agora no tema de sanidade. Moitas gracias. Perdón, termine. Turno para Soai. Ben, rapidamente, o que está claro é que no ano 2015 a responsabilidade de que a lei non entrara foi únicamente do goberno que estaba na legislatura 2015. Era un goberno do Partido Popular. Nese momento foi o último momento, ademais, nos que houve incorporacións de concellos. A partir de aí non volveu a haber outra máis. De souber a outra, pois mira, que agora entrou non sei quen, e a lín seguiu quedando fora. E que non houve ningunha outra máis. Ningunha outra máis. E logo que me fales de unha adhesión por bloques, ou non sei, xa que será tamén por ideoloxías, ou mellor. Según o que dice a Consellería, dá a impresión de que vostedes non confiaden nada nela, pois seguramente estaredes no seguro, pero dice que se vai a determinar a área de transporte de Galicia, someter a exposición pública, e a partir de aí, unha vez que se aprobe, os convenios que queiran adherirse a esa área, non por bloques, primeiro, yo de la lín, entonces queremos ser os primeiros. Habrá un plazo de adhesión e tanto ten que chegues o primeiro día como o último. Entón, non sei realmente que sentido ten esta moción. E despois de reunirvos coa conselleira, pois non sei que lle pedistes, ou non sei. A verdade é que non sei porque non ten ningún sentido. Pero, bueno, dá a impresión de que non confiades para nada no que vai a facer a Xunta, entón pedirlle que apure. Pois nese sentido, pois, sí, tedes razón, seguramente. Moitas gracias. Turno para compromiso. Bueno, eu no ano 15 intentei, señor Crespo, en varias ocasións, vou deixar o señor Crespo porque despois do que dixo a señora Montoto, non sei se contestar ou directamente pasar, creo que paso. Unha vez máis. Señor Crespo, eu no ano 15 pedín en reiteradas ocasións dende a alcaldía unha reunión con o conselleiro. Eu gustaríame que me atendese, se tan amable.
Estou non atendendo. Bueno, digo por unha cuestión de... É por unha cuestión de cortesía, é que estar falando... Estou non atendendo, pero, a ver, eu atendo perfectamente, estou atendendo... Non, sei. Entendendo perfectamente o que me di, pero estou mandando un mensaxe que tamén eu estou traballando, estou firmando. Sabe cantas firmas fixen hoxe? Pois algo así como 30 ou 40, vale? Dios mío, nunca me vin eu unha situación semellante. Bueno... Por eso que digo, supoño, pero era... Teño que firmar que é urgente. Terei que firmar algo, polo menos a quinta esencia do que firmo. Mire ben o que firma, non vai ser que o denuncien por algo que non pretendeu facer. Intentei reunirme coa conselleira en varias ocasións, como a sempre, como pasou con outros conselleiros, non había nin siquiera contestación. Tuve que remover Roma con Santiago, tiven que falar con un antigo alto cargo da consellería, que seguro que o señor Crespo coñece, don Emilio García Gallego, para que lle pedise a conselleira que me atendese. A conselleira, finalmente, grazas a Emilio García Gallego, atendeume en aquela reunión. No ano 15 pedimos a adhesión de la LIN á área metropolitana, que era un debate que se estaba abrindo en aquel momento, e tamén que a Xunta de Galicia pagase un tercio do arranxo da Rolda Leste, non? Esas dúas cousas. As dúas cousas dixo que as iba a mirar, que estaban preparando un novo orzamento da Xunta e que xa nos diría. Ben, ata hoxe, é dicir, non houve vontade política, evidentemente, de meter a LIN en aquel momento na área metropolitana, polas circunstancias que fosen, e isto é a auténtica realidade. E tamén foi en unha ocasión, despois de exactamente 6 peticións de reunións, que lle foi moito máis fácil reunirse o Partido Popular sendo oposición, o cal é un caso de absoluta deslealdade institucional, co conselleiro, con xa o exconselleiro señor Almuíña, para falar da cuestión da hemodiálise para a LIN e para falar tamén do Centro Integral de Saúde, non? Entón, claro, cando eu escoito decir que algúns gobernos en algunhas xestiones non temos absolutamente nada que ver coa realidade, pois molesta, non? Tamén é certo que este goberno anterior levou unha moción no ano 15 pedindo a hemodiálise para a LIN e están recollidas nas actas dos plenos, repasabas a semana pasada, precisamente o que acaba de decir a concelleira que se acaba de levantar e marchar con respecto á hemodiálise. Eu conmino aos seus compañeiros de corporación a que lle digan que mire esa acta e que mire o que decía en aquel momento sobre a necesidade da hemodiálise en la LIN en un sentido ou en outro. Están vostedes ante unha persoa que teño outros defectos, pero gústame moito ler, gústame moito repasar documentación e, sobre todo, tiro moito de meroteca e de arquivo, non? E así é moito máis difícil enganar a poboación, porque evidentemente este anterior goberno estivo no primeiro momento establecese a hemodiálise e da cual eu alégrome porque efectivamente a ninguén quere que ninguén teña que pasar por unha situación na que teña que utilizar ese servicio, por desgracia, e que este en la LIN é bo, pero que non vou permitir baixo ningún concepto que ninguén poña cando menos en abstracto que outros non traballaron ou que tiñan que traballar para traer servicio. A área metropolitana non está a día de hoxe incluído la LIN, porque non lle deu a gana a conselleira Etel Vázquez, e porque non lle deu a gana ao señor Almuíña, porque prometeu que iba a estar aquí para xaneiro do 19, en marzo do 18 dixo que iba a estar para xaneiro do 19, e acaba de aprobarse, do cal me alegro, en outubro do 20. Moitas gracias. É increíble a facilidade que teñen vostedes para intentar facer do torto dereito, pero será posible. Pero non poden ser un pouquiño máis... Oiga, que, señor Fernández Vázquez, nos documentamos as cousas. Mire, nos presentamos unha moción do transporte metropolitano no ano 15, sendo oposición. Presentamos a moción en setembro do ano 15. Foi das primeiras mocións que presentamos. Eu fun ver a conselleira. Señor Cuíña, tiría que ver a documentación, pero vostede foi na ver e vostede faloulle da Leste, punto. Vale. Non o sei, probablemente digo que eu sei que foi falar con ela. Pero mire, tamén sei que foi falar con ela e non tuvo un debut demasiado brillante con ela. Porque sale do despacho e o primeiro que fai é, pois igual, pois colgar, recórdome como hoxe, colgar no Facebook unha tontería que lle avinagrou probablemente a reunión. Acabo de salir donde a conselleira Eltel, moi malas vibracións. Eso colgou usted, algo así, sí, colgou usted que o vin eu, colgou usted. Obviamente, se usted lle vai pedir ali e sale do seu despacho
dicíndolle que o que lle dixo, obviamente non hai a mellor predisposición por parte da conselleira. Eu fago o revés, non sei se me sería bo ou malo, pero eu podo asegurar que eu cando chamaba a alguén do PSOE ou do Bloque para que me recibíanme cando chama a presidenta da Diputación, de momento, levamos ano e medio e pórtase comigo estupendamente e cólleme sempre. Por lo tanto, tamén terá que facerse o mirar, Sí, pero perdóneme, pero eu non sei logo como fago, pero cólleme o teléfono. Eu non sei o que lle chamei, pero asegurolle que foi sin mala intención. Pero eu podílle chamar calquer cousa, pero mira unha cousa. Pero sabe cal é a diferencia? De que logo porque me colle o teléfono, porque cando lle pide unha reunión, perdóname, porque todo o equipo de Touriño e todo o equipo de Quintana me collían o teléfono e iba ali? Perdón, non, porque tiña outra forma de facer as cousas, señor Cuíña. Vostede é distinta. Eu se vou ali non é insulto. Olvídese, eu calquer conselleiro, empezando polo presidente Touriño, recibíame sin problema, de hoxe pa mañá. Perdóname, e Quintana comía con el cada meses para falar de temas. E co señor Touriño fun polo menos 2 ou 3 veces a Montepío despachar con el. Eu non podía ter mellor trato, polo tanto, se digo outra cousa, minto. Pero eu creo que sei tratar a xente, creo que eso aprendín a tratar a xente. E desde logo non lle dou nos dentes, non lle dou. Outra cousa é que defenda os meus intereses, porque os intereses, outra cousa é que defenda outros intereses. Vostede vai ali en plan kamikaze, señor Cuíña, sale ali do despacho dela e insulta. Entón, que ocurre? Pois xa non lle dou nada. Hombre, sale dali dicindo, acabo de estar na reunión, moi malas vibracións me dou. A ver, vamos a ver. Eu, desde logo, aseguro-lle unha cousa, que eu se vou ver a presidenta da Diputación, e salando en Facebook, porque arden vos as uñas por colgar cousas en Facebook, dicindo, a verdade é que viñen ver aquí, creo que viñen perder o tempo a Pontevedra. Obviamente, se ela ve, que fun perder o tempo. Se non o ve, ao mellor, pois non fun perder o tempo. Eu só lle digo que teña outra forma de fazer as cousas, pero máis efectiva, si é. E, señor Vilariño, xa está ben vostede, que de algún xeito está no seu dereito, pero é o rei do oportunismo, porque vostede, onde cae un rival, e quere estar usted. E non é así. Pois sempre o iba a fazer. Oiga, mire, eu poñolle un reto por diante. Eu chamei aos nosos diputados e senadores para que presenten algo pola P53. Aquí só hai nos presupostos para a P9. Para a P9 e para a P53. Espero que Rego presente algo aos presupostos. Cal é o problema? De que o PP probablemente o vote en contra, pero o Rego vai nos votar a favor. Esa é a desgracia. Entón, Rego é chave, sí. O PP é chave, non. Entón, luzcas aí, que os nosos diputados sí que o van facer, Eu xa lle digo, porque aquí moito todo para a P9 como a P3, a P53 non fora nada, a P53 no tema do peaxe é unha desgracia. Por lo tanto, aquí os presupostos do Estado poñen un pastón enorme para a P9 e da nos olvídanse completamente. Así que o señor Rego, que ten que votar a favor, que vai votar a favor, estou seguro, pois que lle condicione, que lle cobre unha maquila, polo menos, digo eu, aí é forza. Eu a miña vou na utilizar cos diputados nosos. Agora os diputados nosos non lle van fazer caso, xa lle digo, pero sí que lle vou decir, tanto a Ana Pastor como a cabeza de lista de Pontevedra, a alcaldesa de Marín, como os senadores. E así que van en emenda. Así que fago a ver. Despois predíqueme co exemplo, non co que diga. Señor Fernández Vázquez, vostede quixo dicir como que se nos ocorreu esta última hora. Eu teño todo documentado. Mire, terei outros defectos, pero 23 de xullo, 13:30, San Caetano, reunión ca conselleira. Isto é personal, pero eu non teño anotacións, isto guardo no meu despacho, pero pode velo. Mire, prepareille leváballe 4 peticións. 4 peticións. Estoulle falando de xuño do 2019, 23 de xuño do 2019. Fondos FEDER de saneamento e depuración, que a partir de aí encargouse o estudo que agora se fixo e co que vai valer para gastar eses 3,6 millóns de euros. Iso leváballe do punto primeiro. O Plan Integral de Saneamento e Abastecementos, que é a segunda parte, o que se vai fazer agora do anterior punto. O Plan de Transporte Metropolitano, que habíamos pedido unha moción de junio, fixemos unha moción
no 2015, en setembro de 2015. Entón, leváballe esa moción e máis leváballe pedir que movera a ficha para isto, que levábamos moitos anos desde esa moción e que era horas. Isto estoulle falando hai case un ano e medio que lle fun para facer desto. Por tanto, non é que se me ocurrir agora, non, eu teño documentado aquí e deixo yo ver que ainda te quedan anotacións que non quero que se vexan, a usted non me importa deixarlle ver a calquera que son normales, pero non son para salidade pública. Pidinllo o enlace do Zonca Autostrada, que se vai facer agora, era un tema máis comarcal que outra cousa, e a solicitude de subvención ao plan de emerxencia. Iso foi o día 23 de xuño. O día 17 de decembro, volvín con outras cousas, xa estaba feito o plan de saneamento, estaba no elaborando e tal, e, bueno, xa fun con outras cousas, volvínlle e reiterate o 17 de decembro. E o lunes 19 de outubro pasado, aí, pero abondando no resto, pero xa que a explicación como dola. Por lo tanto, teño documentado en 16 meses 3 veces que aconseu traballo. Eu podo demostralo, Eu podo demostralo. Hombre, pois eu creo que sí, honradamente. O plan de saneamento está en marcha, encargouse un diagnóstico que valeu cerca de máis de 200.000 euros, que está xa feito, por tanto, e moitas outras cousas que anduveron para diante. Por tanto, non sale todo o que pides, eu pido 5 cousas, a mellor saleme 3, pero pido 5 cousas. Entrar ao transporte metropolitano. Por tanto, non me diga que non me preocupei, sí que me preocupei. Bueno, vale. Como vostede queiran. Eu só lle digo que a min preocúpame, entre outras cousas, porque a nós vai nos supoñer un aforro, sabe? Porque nós estamos gastando, aínda que paguemos un 20% dos maiores de 21 anos, porque é para todos, aínda que paguemos o 20% dos maiores de 21 anos, co que aforramos do que temos para o transporte universitario, eu creo que salimos ganando. É dicir, vai ser para todos, e creo que saímos ganando enteiros. Señor Cuña, non teño inconveniente, pero interveñen vostedes tal, e eu cerro os debates. Unha cousa, simplemente por alusión, sabe que son o máis breve sempre no pleno, en todas as intervencións, polo tanto, pido esa deferencia. É para disculparme coa conselleira Etel Vázquez, porque teño aquí precisamente a nova dese día, e cando hai que disculparse, hai que disculparse. Leo literalmente de 24 de 9 do ano 15. O meu insulto a Etel Vázquez foi: Rafael Cuña confía en que la Xunta aporte financiación para mejorar la Rolda Leste. Resalta la actitud constructiva de Etel Vázquez, niega que Crespo cerrase un acuerdo por el convenio para tal. Eso foi un moi insulto. É dicir, que tivo unha actitude constructiva. Tremendo insulto a conselleira. Mire o Facebook dese día, donde puxo: acabo de salir do despacho de Etel Vázquez, malas vibracións. Claro. Hombre, o sea, en prensa pon que o alcalde que o alcalde de Lalín está dicindo actitude constructiva da conselleira e di que estou insultando. Son métodos distintos o seu e o meu, eu non lle vou dicir que o seu é mellor o meu é mellor que o seu, simplemente que son distintos. Resaltar a actitude constructiva da conselleira é un insulto. É o trato que teño cos distintos membros de calquer goberno, sea de calquera color político, son os que son. Pídolle que me conteste, por favor, se decir que resalta a actitude constructiva da conselleira é un insulto. Dígolle que salir do seu despacho e colgar iso facto en Facebook dicindo que acabo de salir dali malas vibracións. É certo. Bueno, vale, como queira. E como non é certo, non é certo. Bueno, seguro que vai ali e que borra. Eu aseguro-lle que o vin. O mellor en outras ocasións poden dicilo de outros conselleiros. Eu aseguro-lle que o vin. E sabe por que non o dixen? Outras son porque lle debía un favor. Non vamos a polemizar, mire. Porque lle debía un favor a Emilio García Gallego con isto. Mire, non vamos a polemizar sobre esas cuestións. Cada un trata aos conselleiros como quere. Non dis que o medible non é opinable. Escoita, cada un trata aos conselleiros como quere e como lle parece. Mire, eu tratos así, e creo que a xestión destes anos que as distintas consellerías e con distintos gobernos de colores políticos distintos está aí para ver e podo demostralo. Eu que lle digo, no, perdón, é que non me pode deixar así e tal. Eu que lle digo é que cos conselleiros pode ter, por cuestións políticas, outro xeito de pensar de algunhas cousas, sempre educado e nunca amenacei... Está o tema suficientemente debatido, señor Cuña, por favor. E nunca amenacei a un conselleiro con partirlle os dentes. Bueno, veña, xa estamos. Cousa que vostede sí que fixo. Xa estamos. Nunca amenacei a un conselleiro con partirlle os dentes. Vostede sí, a diferencia entre vostede e Maseu, un conselleiro nin a presidenta da Diputación en 4 anos. Nada. Nada máis co que lle tocaba por lei. Nada. Por lo tanto, a súa xestión foi totalmente infructuosa. Foi estéril de todo.
a xestión do cuatripartito con respecto á Xunta e á Diputación O CIS foi estéril. Eu podo lográchelo atender, ti. perdón, O estou CIS falando lográchelo ti, perdón, non? estou falando eu. Fuches ti Estou o falando CIS. eu. Bueno, o CIS, se eu non deixara os terrenos comprados, vostede non Xa, hubiera feito xa, absolutamente xa. nada. Xa, xa, Que xa. fixo vostede co CIS? Xa, O tiruliro, queres atribuir a paternidade de hemodiálisis. Por favor, a mí non me sea perdón. ridículo, se quere. Que é o único que se preocupou de É que hemodiálisis fomos non nós, minta, tanto porque na oposición. Non minta. Aquí ninguén se intentou atribuir a paternidade da hemodiálise, Bueno, sino a como que colaboración. Venga. Do mesmo xeito que Vamos pasa a co votalo, CIS. damos o tempo que non está o tempo para perdelo, porque eu creo que a realidade é que podese demostrar. Vamos a votar o votos en contra. Non hai abstencións. A oposición, a favor. Maioría, imos co punto 3 do Grupo de Goberno para sobre a recollida de plásticos. Ten a palabra Avelino, concelleiro de Rural. Bos días a todos. Bueno, nós hoxe traemos esta moción dada a problemática que o ano pasado, bueno, ou este ano nos foi trasladada pola empresa que viña prestando este servicio ao Concello, e é que, como ben saben, pois neste momento pois China non leva máis plástico e o precio da recollida incrementouse pois, euros tonelada a 100 euros tonelada. E empezamos a facer este goberno xestións, e sobre todo pois César puxos en contacto con máis de 16 empresas que se dedican a tratar este tipo de residuos e a baraxar diferentes opcións e atopámonos con que só a empresa que prestaba este servicio pois era a única que estaba disposta a seguilo prestando, xa que as outras empresas pois non querían seguir prestando. Nós tiñamos claro que este servicio tiña que continuar. Entón, o que xa anunciamos nun primeiro momento foi que este ano o Concello de Lalín iba a facer a recollida, como sempre, que é a que está facendo neste momento, e pagando nós o total do importe, e que estábamos baraxando pois varias opcións. Nestas opcións que baraxamos, démonos de conta que cada Concello pois facía un pouco o que iba conveniendo, o que iba acordando cos gandeiros, ou o que entendían que era mellor. Por iso nós traemos esta moción. Creemos que é un papel que ten que asumir a Xunta de Galicia, que ten que se facer cargo e facer norma de como se debe facer a recollida dos plásticos agrícolas nos concellos, plásticos agrícolas que inclúen tamén non só os dos silos, senón os plásticos que se producen do que é a horta, porque ven sendo o mismo material. Entón, nós o que solicitamos con esta moción é que pois a Xunta de Galicia faga unha norma clara e nós entendemos que esa normativa debe ser que as empresas fabricadoras dese plástico deben ser as que se fagan cargo unha vez deixa de ter vida útil, como se fai con outro tipo de plásticos. Entre medias, pois, como ben é certo e non se vai a negar, baraxamos pois varias opcións, como poden ser a opción de concellos como o de Castro Verde ou Pol, que son eminentemente gandeiros, que decidiron cobrar. Nós eso falámoslo coas cooperativas, pero sempre foi unha opción que estuvo aí encima da mesa, como estuveron outras opcións, que sería, por exemplo, tamén seguir sufragando nós todo o gasto que supoñerá o incremento do precio da recollida dos plásticos, tamén dunha norma única e empresas que o comercializan, que creemos nós que ese é o que se debe facer. Porque é evidente que nós pois queremos seguir tendo ese compromiso e queremos que se siga facendo un traballo pois que xordeu no seu momento e que foi moi bo ou moi notorio, pasando de 80.000 toneladas que se recolleron ao principio a 138.000 toneladas que se recolleron noutros momentos, ou como ano pasado que se cerrou o ano superando chegando ás 250.000 toneladas de plástico que se xera no noso Concello. Entón, pois, a nosa postura, xa remato, é que creemos que, por iso tenemos esa moción, creemos que é un tema de importancia e a nosa postura é que a Xunta de Galicia debe ditaminar unha norma clara sobre o uso dos plásticos agrícolas para todos os concellos de Galicia e non cada concello pois que tome unha opción segundo o seu criterio ou segundo a súa cantidade de plásticos, porque non é o mesmo un concello como o de Lalín ou o Concello da Estrada, que a nivel de habitantes e orzamento son similares e, en canto á carga gandeira, pois nada teñen que ver un concello de Lalín co concello da Estrada, que é ínfula a ganadería que ten. Entón, esa é a nosa proposta, e, pola miña parte, pois nada máis. Moitas gracias. Turno por o Bloque Nacionalista Galego. A ver,
É que de verdade que parece unha broma que traíades este mes esta proposta, non? E por que unha broma? Porque, home, despois do ridículo absoluto que fixechedes anunciando que iba a dispoñer unha nova taxa pola recollida dos plásticos, pois, e todo o que aconteceu. Eu teño claro, xa digo que a mí nunca me importou se vos levades mal o que hai que valorar e se facedes ou non xestión. Pero que, desde logo, máis que evidente, vamos, que tedes problemas no vosso seno e menudo papelón, porque, claro, podes vestilo como queiras, como poidas, mellor que como queiras, como poidas, eu entendo o papel, non vou facer moita sangre, porque eu creo que xa é... Pero, home, só unha cousa, non? A ver, vos non baralláchedes varias opcións e entre elas a de cobrar. Non, vos que ibades cobrar, son cousas, vamos, moi distintas, moi distintas. Vos anunciáchedes os medios de comunicación que ibades cobrar. Dichedes vos conta que, claro, a xente botouse a Dios en breve espacio e llegou o comandante e mandou parar, non? Eso foi literal, non? Incluso en persoa. Por lo tanto, isto é a cuestión. A mí tamén me gustaría que non abriron a boca e que os presidentes das cooperativas que apoiaron esa medida se pronunciaron. Pareceume moi sorprendente ver a presidentes de cooperativas apoiando que lle suban as tasas e que fan unha nova tasa ao sector que representan, non? Admito que é algo que me fixo moi curioso, que depois os deixachedes tirados na rectificación, quedaron ali tirados, quedaron como carallo, non? E ali quedaron, pero, bueno, vexo que non lles importa que lle fagades esas cuestións, entón, cada un leva ou lle doen as cousas o seu grado de, bueno, o listón que teña para o mesmo, non? Por lo tanto, home, eu... efectivamente, creo que non pode haberse valeiro e tal, pero eu creo que debíades explicar o que aconteceu, porque es que aquí non lle botedes a culpa á oposición. Aquí anunciáchedes algo e no día seguinte seichedes rectificando, non? Cando vos caeu a de Dios encima, non? Entón, iso que debíades aclarar, pero a saída e a fuxida cara non sei onde non é esta, non? Do que fixéchedes. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Pois moitas gracias. Bueno, pois eu creo que a exposición de Avelino xa termina mal na súa defensa. Non sei se a cantidade de plástico que lle asinala a línea é de todo España ou é de todo Galicia, ou a mellora que soñas cos plásticos, non sei, iso tamén pode ser. Porque metestes vos nun berenjenal, que supoño que nadie vos mandou meter, pero metestes vos nun berenjenal. Porque, claro, vos, mentres toca o voso, non tedes ningún problema. Aí non se tocan os salarios, non se toca nada, non hai nada de nada. Ahora, tan pronto o Concello ten que facer un servicio que afecta a unha boa parte da poboación no rural, que ademais está facendo unha boa xestión xunto aos seus plásticos, todo o mundo prepara os seus plásticos e todo o día, no día que lle dicen, leva os plásticos ao seu punto de recollida. Perfectamente, hai que velo. Pero, claro, como alguén lle dixo, isto súbenos o presupuesto, e entón rapidamente se poñen manos a la obra, e como fan? Bueno, pois, poñenlle unha tasa ao 80% das explotacións máis pequenas para que paguen das 20% das explotacións máis grandes. O mar vello estilo da política económica do Partido Popular. Sempre o fixestes así, sempre. Entonces, claro, cando a xente que vos vota a vos ve que teñen co seu costo dos plásticos no mercado libre é de 9, 10, 12, 15 euros e vos lle poñer unha tasa de 30, votanos a Dios, normal. A xente tamén por riba desas cousas non pasa. Entonces, lexos non sei, de disculpar, vides cunha nova proposta. Unha nova proposta que non é outra, máis que escabullir o Concello. O Concello non ten nada que ver nesto, o Concello non pode aportar nada, o Concello non pode facer nada, e pídese ás empresas dos plásticos que efectivamente xestionan o gasto que pode ter, de feito. Ti sabe perfectamente, igual que a mí, significa que os plásticos van a valer o doble e van a pagar os gandeiros. Os gandeiros solo non, o jubilado que ten un invernadero, é dicir, todo o mundo.
Estas son as vosas ocurrencias, por iso que non traballades as cousas que fixeches e planteamos unha cuestión. Ademais, bueno, eu creo que o fixeches moi mal de principio, porque ti debías conocer mellor o mundo rural e xa vexo que tampouco o conoces, pero claro, o primo de Zumosol dixe que hai que preparar urgentemente porque metemos a pata ás 7 da tarde, reconoce que metedes a pata e urgentemente, bueno, pois ti faz esta proposta que xa te digo que non hai por onde collela porque non é máis que plantearlle á Xunta que faga unha lei e esa lei que leve consigo implícito que os plásticos, os que xestionan os plásticos, van pagar os residuos. E entón o Concello de Lalín, que vai a facer? Queres cabullir o bulto? Queres cabullir a súa xestión? Queres cabullir o presupuesto destinado a isto? Hombre, como mínimo, eu creo que estas cousas hai que falalas e falalas con rigor, non como está de facer. Moitas gracias. Señor Cuña, se efectivamente ten que salir ás 3:30, por favor, apuramos todos o máximo que poidamos, porque tamén sería bo terminar o pleno ás 3:30, porque senón ás 5 temos reunión. Entón, eu pido-vos a todos a máxima brevedade posible, estamos dicindo repetidas as mesmas cousas moitas veces, entonces eu pediríavos a máxima brevedade. Repetides a segunda do plural, ao mellor había que utilizar a primeira do plural, porque vostede tamén repite algunha vez algunhas cousas, non? Ben, ao que vou. Señor Souto e señor Crespo, leo, Lalín cobrará desde el próximo año 30 euros por la retirada de plásticos agrícolas. Pagará la tasa de las granjas con más de 10 vacas, la campaña arrancará a fin de mes. E vendían como un grande logro, non? Estaba vostede presente, estaba tamén César, o día que baixaban os presidentes das cooperativas por esa escalera, estiven aquí falando con eles no hall do Concello, sabe que digo a verdade. E xa os notei raros, non? A verdade é que os notei raros, dixe, pero que vos pasou a que viñechedes, o típico tal, bueno, temos aí un acordo co tema dos plásticos e tal, xa verás como é e tal. Dixe, bueno, vale, de acordo. Faltaba concretar un poquinho máis o que pasou, non? Despois, cando me entero desta circunstancia, pois, home, mire, en política todos metemos a pata, eu o primeiro, non? Pero eu creo que hai que medir ben este tipo de circunstancias. O que non pode é, públicamente, anunciar un acordo como se fose un gran acordo cos presidentes das cooperativas dunha nova tasa para os gandeiros que xa bastante asfixiados están, e vostede debería saber, estou convencido que o sabe, esta circunstancia, e ás poucas horas, ao ver a reacción de socios das cooperativas que me constan que, como dirían en termos coloquiais algúns, subían polas paredes con esta circunstancia, que o señor Crespo anuncie que o cálculo estivo mal feito, é dicir, que xestionaron mal esta situación e que, polo tanto, iba a facer xestións coa Consellería para intentar que Medio Ambiente subvencionase a cuestión dos plásticos. Cuestión coa que Compromiso está absolutamente de acordo. Quero dicir, nós queremos votar a favor desta moción e que a Xunta de Galicia asuma esta xestión. O que sí, como oposición, temos que decir que non é normal que se anuncie unha nova tasa para os gandeiros, que a propoñan os presidentes das cooperativas, que en teoría os presidentes das cooperativas o acepten, que non acepte sexan os asociados das cooperativas, empezamos o proceso inversa, que os presidentes das cooperativas digan imos ter lío, que a vostede lle digan imos ter lío, e que vostede traslade á alcaldía que imos ter lío e que acabe en nada. É unha chapuza en termos políticos como xestionaron vostedes esta situación. E nós, insisto que dende Compromiso temos intención de votar a favor, o que imos introducir unha engádega bastante sinxela para que se vexa o compromiso que ten o goberno actual co rural ao que pretendía subir os impostos e as tasas, e isto xa non o van poder negar, unha engádega que diga, xa me dirán se aceptan ou non, que o goberno de Lalín durante este mandato comprométese a non subir as tasas nin os impostos ás explotacións gandeiras do Concello de Lalín. Se vostedes aceptan unha engádega, eu creo que é básica, nós votaremos a favor, senón absterémonos, pero esta, dende logo, foi unha grave chapuza de xestión, cando menos política, e que deixou os pés dos cabalos os presidentes das cooperativas que tiveron, algún deles, serios problemas con os seus asociados, por culpa de non saber xestionar, cando menos a información, dun tema que tiña que ser bastante sinxelo de xestionar, en termos políticos, nada máis. Abelino, te dá a palabra. Valora a ti se xe parece a engádega de Compromiso ou non. O que vostede como concelleiro delegado decida, a min tamén me vale. Vale. Bueno, pois
pola miña parte, primeiro dicir que non vai ninguén a negar pois o que no seu momento pois saliu na prensa. Ben é certo que, como lle estou dicindo, pois houve o mellor un error pola nosa parte, pero o que se estaba facendo eran diferentes valoracións. Como ben vostede di, do presidentes das cooperativas, o cal faltaba un presidente que non veu a reunión por algún